Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 117. Benvidos e benvidas unha semana máis o 11 galego da xornada. Grazas por acompañarnos un luns máis. Antón Vieites, que tal? Boas noites. Que pasa? Boa noite, como estás, querido? Todo ben ou que? Todo ben. Como sempre, sen novidade. Sen novidade... Nin virus, nin unha boa semana, no. todo ben, todo correcto. Sábado diferente. E bueno, pouco máis, nas festas do barrio de San Lázaro e cunha xornada creo que moi importante todo o que vivimos. Adri Barraca 97, boas, moi boas, que tal? Grazas por estar aí no chat apoiando. Semana especial, Antón Vieites. Bueno, para ti non tanto, porque non viaxas, pero... Dividímonos. Pero xoves vou estar en Sevilla, no Benito Villamarín, vendo o partido do Jagiellonia Bialystok de Miki Villar, do noso Lóstrego. A ver se podemos gravar algo, así que a ver que tal queda o blog. Teño ganas xa de marchar a Sevilla, marcho o mércores e volvo o sábado, así que a ver que tal está a cousa. E imos co que nos ocupa. Primeiro hai que contar que perdeu o Racing 1-0 no Martínez Valero ante o Elche, por iso comezamos un chisquiño máis tarde hoxe, un Racing que, bueno, que xa, pois, a defender o seu orgullo no que resta de tempada, pero que xa, evidentemente, non o din as matemáticas, pero sí a lóxica, que xa ten moi complicado salvar a categoría na segunda división, é algo que xa sabemos todos, así que imos co resto do que aconteceu na xornada futbolística galega, e o primeiro que nos ocupa neste 11 galego 117 é falar dos mellores ovos do mundo, os camperos, os de Melide, os dos irmáns Casal, os da Boa, os das galiñas mellor alimentadas, o máis mecanizado, unhas máquinas tremendas que teñen ali en Melide, os do mellor control de calidade, os da tortilla máis grande do mundo, el huevo de la abuela, no día no Carrefour e en toda a hostelería galega patrocinan o bazo da xornada. E quen é Antón Vieites, o protagonista? Antón Vieites Porto, que despois tirarnos das orellas a ir unha parte da familia. Quen é o protagonista do bazo da xornada neste 11 galego 117? Pois temos que estar cun dos futbolistas máis importantes, non? Do Ourense Club de Fútbol, xa non só en rendemento desta tempada, senón en todo o camiño que tamén, senón en todo o camiño que leva no equipo ourensán. Cuarta victoria consecutiva que pon o equipo a 2 puntos do playoff de ascenso, que salva virtualmente o equipo, que era obviamente o primeiro obxectivo, pero que deu asistencia do único gol e fixe unha triple parada escandalosa, seguro baixo os paus. Hoxe protagonista como bazo da xornada, Raúl Marqueta, que tal, boas noites? Hola, buenas noches, que tal? Bueno, primeiro... Dale. Non, primeiro nada, darche as grazas, lógicamente, por estar aquí. Non sei como estás ti, como está o vestiario. No, gracias a vosotros por el programa y la difusión que hacéis. Y bueno, pues el vestuario ya te puedes imaginar. Estamos ahora mismo que no nos lo creemos, porque hace no mucho estábamos con el agua al cuello pensando que no iba a haber manera de salvar la categoría y bueno, le hemos conseguido dar la vuelta a la situación, que cuando entras en dinámicas así negativas es bastante complicado, y bueno, lo hemos conseguido y ahora a disfrutar del camino. Hai que contar, Antón, que non pode poñer a cámara instruccións do Ourense Club de Fútbol e que, claro, non queren que vos destentredes, Raúl. Despois do que estades conseguindo agora da volta a tortilla que lle destes, non queren distraccións dos medios, que ás veces somos un pouco metemerda en certas ocasións, Bueno, ya sabes que donde manda patrón no manda marinero, entonces... Sí, Hoy ver y callar. Nada, é para que o saiba tamén a xente, non? Que está acostumada a que aquí pasen con cámara. Non é problema de Raúl, senón unha indicación do club. Dai, Antón. No, iba a decir que é a primeira vez que pasas por un 11 galego así en directo, pero sí que é certo que nos 117 que levamos, igual
pode ser o que máis veces apareceu en xeral, Este ano terceira aparición, eu creo que non te tratamos mal. No, la verdad es que sí que os sigo y veo los vídeos, sobre todo así cuando hacéis entrevistas a algún compañero que tenéis y demás, me gusta verlo. Y pues nada, muy agradecido y porque me coloquéis ahí y nada, ojalá que se hagan muchas más. E o bazo da xornada, el huevo de la abuela, o controlas ou non? No controlo mucho, pero bueno, si me explicas... O bazo da xornada, digo, del huevo de la abuela, que se coñeces a marca, coido que nos contache sí. De hecho los consumo porque bueno, Manu ya me los presentó y están muy buenos, sí, ricos, sí. Coincidiches con él no Arzúa, non? Con Manu Casal. Eso es, estuve con él en Arzúa y de hecho hicimos buenas amigas, buena amistad, una persona increíble, una persona de 10, como compañero y como futbolista. Vos xogador, vos xogador, eu creo que de comer tantos ovos ten calidade aí o tipo, La zurda que tiene, algún punto que otro nos dio allí en Arzúa. Mira, o que sexan 10 en vez de 12 ovos, como levas? Bueno, no lo llevo mal, se compra otro cartón y no pasa nada. Creo que nos evolucionamos moi ben nestes 117 onces, dende o primeiro ata hoxe, pero creo que se nos comparamos co Ourense Club de Fútbol, lóxicamente perdemos a balanza. Xa estabas baixo os paos no primeiro 11 de galego da historia, o equipo por aquel entonces de Rubén Domínguez perdía no Couto 1-3 ante o Noia na primeira xornada da tempada 21-22 na terceira. O que choeu daquela, Sí. Además, no hace mucho en una entrevista también de La Tuvega comentaba también que ese año el objetivo principal era ascender por lo civil o por lo criminal, da igual ser primero porque ascendías ya directo o por playoff. Y el primer partido nos meten 3 en casa y dijimos, madre mía, pues empezó bastante bien, la verdad. Pero bueno, por suerte se dio luego las cosas bien y conseguimos el objetivo que fue ascender. Ademais da evolución evidente do Ourense Club de Fútbol e de Raúl Marqueta, hai que falar tamén da evolución do teu peiteado, dos cortes de pelo, coido que ademais levan bastante vacile no vestiario, trocaches moito de peiteado nestes anos, e segundo nos dixeron, coido que che piden que cambies o peiteado porque hai moitos rapaces da base do Ourense Club de Fútbol que che copian o que levas na testa. A ver, yo lo que digo es que hay que aprovechar mientras haya, entonces... Bueno, hay que ir cambiando, ¿no? A mí me gusta ir cambiando de peinados, he llevado todo tipo, he llevado rapado, lo he llevado con cresta, ahora lo llevo un poco más largo, luego no sé cómo me dará, pero hay que aprovechar mientras haya, luego el día que no haya, pues habrá que afeitar y ya está, no pasa nada. Anxo, ti eres especialista tamén en peitados diversos. Sí, é certo. Fun trocando, tires máis clásico nese... Prevenir antes que curar, ¿no? Polo que sexa, a ver, eu que di un pouco Marqueta, non? Que mentres teñamos este pelo na testa, pois aproveitalo e probar diferentes cousas. Hai un pouco de trenciña, meterlle maxia, para disimular a cara tamén un pouco, non hai nada. Bueno, que, falamos de fútbol, vemos hai un pouco as accións de Marqueta, sobre todo esa triple parada. Non sei o que vas pensando durante as accións, vou na poñendo aí por riba, é tremenda, non sei se a acción individual de mellor rendemento que recordas, porque unha triple parada espectacular. Sí, podría ser, porque sí que es verdad que, bueno, pues normalmente cuando haces una parada, como mucho puedes dejar un rechace y hacer una segunda acción, pero bueno, en este caso se dieron 3 y por suerte pues se dieron las 3 que no entraron ninguna y contento de ayudar al equipo y volver a dejar la portería a cero. Sí, está muy bonito, pero xurar se garameo, de deixarlle rematar 3 veces seguidas, Sí. Bueno, a ver, son acciones rápidas que tampoco te da tiempo a pensar mucho, entonces es un poco de acción-reacción. Sí que es verdad que, bueno, la primera, al fin y al cabo, pues acompaña la jugada a escapar y que el balón te pega a ti más que pararlo tú. Luego las otras 2, pues bueno, sí que estás ya ahí plantado y reaccionas, pero ya te digo, la primera, pues la paras como podría haber sido gol perfectamente. E despois estamos vendo aquí a primeira asistencia da tempada, contounos un paxariño que levabas todo o ano buscando, e ao final chegou o co gol de Carbonell e asistencia de Raúl Marqueta. Que fue Fidalgo, ¿no? ¿Cómo? Non se pode desvelar a fonte, é o principio do xornalista. Ya. Llevo las mismas que él este año, o sea que tendrá que apretar un poco Fidalgo y dar alguna más.
No, se habló en el descanso pues que no estábamos encontrando el hombre libre, porque es verdad que ellos se emparejaban 1-1, hombre a hombre, y sí que es verdad que Fuyana, cuando bajaba a recibir un poco, el central zurdo de ellos pues lo perseguía, y ahí sí que es verdad que entre el central derecho y el lateral zurdo se creaba un espacio, y por ahí podíamos, con la carrera de Carbonell, podíamos encontrar una vía de escape, y se dio tal cual se habló, y pues mira, por suerte pues se consiguió marcar, ganar, y que es lo importante. Lo de que, bueno, que den una asistencia, es mi primera asistencia, no sé si volveré a dar alguna más en mi vida, pero bueno, contento porque creo que ha sido la primera vez que han venido algún compañero a celebrar un gol conmigo, y así no lo he celebrado todo. A soidade do porteiro, tan habitual. Sí. Precisamente o que dicías antes do rexeite, creo que nesa última parada que estamos vendo, do córner que remata no segundo pau, hai un tipo para empurrar, pero sacas o rexeite tan esquinado que non chega, porque era un empate seguro. Esa importancia que moitas veces non se observa a primeira vista, pero que é moi importante saber onde dirixir a pelota. Sí, con Roberto, pues bueno, trabajamos esas acciones con el tema de conos, tema de distintas posiciones. Sí que es verdad que, bueno, a veces pues llegas tan justo que no te permite el poder dirigirla como tú quieres. Y en esa acción, pues bueno, veo que el jugador de ellos viene al rechace, y tampoco me quiero confiar en el caso de poder bloquearla y dejarla ahí muerta, entonces decido despejar hacia un lado y así evitar males problemas. E agora que? Como dixo Mister, pechar permanencia matemática e soñar, pero se antes falábamos do Ourense Club de Fútbol que inicia na terceira perdendo contra o Noia, toda a evolución túa e toda a evolución do club tamén crecendo un pouco da man. Claro, que hubo tantos cambios en xeral, pero nesta tempada sobre todo, que agora que vos quiten o bailado, non? Agora soñar, que estades a 2 puntiños, por que non meter o equipo en playoff? Bueno, ahora lo primero Arenteiro, y luego ya veremos. Pero primero esta semana lo tengo muy claro, que es Arenteiro, un campo muy muy difícil, que la afición aprieta muchísimo. Yo de hecho no he ganado nunca allí, ojalá este fin de semana se diera lo contrario, pero va a ser un partido muy complicado. Es verdad que ellos pues ahora mismo esta semana tienen la baja de Ferreiro, que es un jugador importantísimo de un nivel encima de esta categoría, no lo voy a descubrir yo, y bueno, vamos a ir allí a poner nuestras armas allí y ojalá llevarnos los 3 puntos, pero bueno, tenemos que estar tranquilos ahora mismo. Hay que seguir semana a semana y al final, cuando falten 2 o 3 jornadas, pues ya veremos el objetivo en el que podemos llegar. Pero ahora mismo lo principal es Arenteiro y Arenteiro. Quería decir unha cosa sobre Pablo López, sobre o novo míster. Eu que, por sorte, agradecido estou en que fago bastante Ourense Club de Fútbol durante todas estas tempadas. Chábame moito a atención a cousa de Pablo nas rodas de prensa, que hai que sempre destacar a importancia dos compañeiros, dos suplentes, digamos, dos que quedan sen xogar. E que obviamente este gran nivel que estamos a ver en Raúl Marqueta ten consecuencia directa, penso eu, no que pode apretar por detrás tamén o Pato Guillén, non? Obvio, al final tengo un compañero que para mí es un ejemplo a seguir. Tiene 40 años, es un profesional como la copa de un pino, y ojalá con 40 años pues siga como está Pato, al nivel y dando el rendimiento que ha dado. La Copa del Rey que ha hecho, pues bueno, ya habéis visto, hemos llegado hasta octavos de Copa del Rey, que es una animalada, y haciendo grandes partidos. Entonces, bueno, para mí es un espejo, un reflejo, y ojalá el día de mañana pues compañeros con los que tenga pues puedan hablar a mí igual que yo hablo de él, vaya. Esa competitividade da que fala Antón é evidente, que a ti lóxicamente faiche apretar tamén o cu que chegue Pato Guillén, pero non sei, agora que está tan ben as cousas e que se vos ve esa boa relación, ese entendemento tamén dos roles, pero no verán, cando lle din a Raúl Marqueta que asina Pato Guillén no ese club de fútbol, non sei esa primeira reacción que tal foi, porque ao final, home, o Pato Guillén das porterías galegas sabe un anaco. Sí, yo había coincidido ya con él en Compostela, y sí que es verdad que de aquel año pues hicimos buenas migas, tenemos buena relación. Yo también, pues bueno, soy una persona que independientemente juegue o no juegue, el trato con los compañeros es lo mismo. Al final, el que decide que juegue o no juegue es el entrenador. No, a lo mejor hay compañeros pues que el hecho de no jugar lo puedan pagar con el vestuario, y para mí los valores y cómo me han enseñado, pues quien decide es el míster. O sea, tú el día a día con los compañeros es lo más importante. Al final
pasamos muchas veces más tiempo con los compañeros que con nuestra propia familia, entre viajes, entrenamientos, partidos, y si el día a día es malo, al final luego se ve todo reflejado. Y yo ya te digo, el año este de Compostela no jugué prácticamente nada, excepto los últimos 2 partidos, y con él muy buena relación, el día a día entrenando bien, y este año pues igual. De hecho hubo 3 partidos que jugó él y la relación sigue siendo la misma, o sea, independientemente juegue uno u otro, entre los dos nos ayudamos, nos damos consejos, hablamos jugadas, la verdad es que un rato increíble, vaya. A tempada xa ia ser histórica por lo feito de ser, non, un debut na primeira federación, pero se falamos de que se pode loitar cun posible playoff, aínda que de momento digamos Arenteiro, que se pode loitar, e de que o equipo chegou a oitavos de Copa, eu creo que de matrícula de honra, tolemia e pechar Ourense un par de meses, porque... Sí, pero bueno, ahora mismo si no sigues así y acabas, por decirte, no lo sé, me lo invento, 12º, bueno, la temporada no es tan buena como si, por ejemplo, acabaras 7º, aunque no te metieras en playoff. Entonces, bueno, vamos a intentar quedar lo más arriba posible, está claro. Ojalá, pues, aunque sea meternos en Copa del Rey, que para el club el año que viene va a ser también un paso importante. Y bueno, qué decirte si el caso de meternos en playoff a segunda división, pues, ¿qué te voy a contar? O sea, muchos jugadores con una trayectoria increíble que a lo mejor no juegan nunca a un playoff a segunda división, o sea, son palabras mayores. Entonces, bueno, nosotros lo que tenemos que hacer es entrenar día a día, que al final es lo que te va a llevar a estar más cerca de ganar los partidos el domingo o el sábado, y nada, estar tranquilos, ir partido a partido, y al final, pues bueno, ya veremos hasta dónde llegamos. Creo que o fútbol avanza tan rápido que non sei canto tempo tes ti para reflexionar o que estás vivindo dende que chegache ao Ourense Club de Fútbol, porque tío falabas agora tamén, non? Xogadores que nunca xogaron un playoff a segunda división, pero que ti lle preguntas ao Gerín ou ao Raúl Marqueta, que estaba no Ourense Club de Fútbol en terceira, que ia estar vivindo o que están vivindo agora, non sei ata que punto serían crédulos a nivel de vivenzas, non? De que podería chegar a pasar isto, crecemento co club tan da man. Non sei como ves iso, se che dá tempo a reflexionar, incluso co da Copa, por exemplo. Creo que o feito de ter que seguir avanzando en Liga para sair da permanencia tamén impide que reparedes en que eliminastes a todo un Valladolid a primeira división. Pues sí, yo muchas veces lo digo, o sea, me acuerdo de ir a jugar al campo de Arnoya, me acuerdo de ir a jugar contra Choco, me acuerdo de ir a jugar al campo de Alondra, y claro, y ahora cada 15 días que jugamos, en los estadios que jugamos, con la cantidad de gente que mete esos clubs, pues claro, es que es un cambio importante, y yo la verdad que estoy súper agradecido por el club que ha puesto por mí desde el principio, y nada más que tengo palabras de agradecimiento hacia ellos. La verdad que bueno, ahora mismo yo estoy como un niño con zapatos nuevos, porque estamos jugando cada semana, pues juegas contra el Nastic de Tarragona, vas al campo de la Ponferradina, juegas contra la Andorra, que viene de bajar de segunda división, que claro, es que cada semana dice, aparte que no hay ningún partido fácil, el calendario es el que es, ya estás viendo que el de abajo le gana el de arriba, o sea, todos partidos son súper igualados, y luego también te enfrentas a jugadores pues que han jugado segundas divisiones, algunos ha tocado primera división, por ejemplo, pues el caso de Marwan, el de Baracaldo, que ahora lo ve jugando en el Bilbao en primera división, y dices, madre mía, pues es que hace 2 días estábamos jugando contra él. Entonces, pues bueno, yo ahora mismo pues estoy muy contento. Dalle. A ver, podemos estar así toda a noite, dalle, veña. No, iba a decir que o fío do que di Raúl, toda esta evolución de clube, pues que non se pode entender sen un tipo como Rubén Domínguez. Sí, está claro, al final Rubén es el que ha llevado al club hasta donde estamos. Por circunstancias, pues bueno, este año no salieron las cosas como teníamos previstas, y además le honra aún más el dar un paso a un lado, porque la situación en la que estábamos, en la situación que estaba él, siendo una persona que quiere tanto al club, a un club de su ciudad, que quiere verlo en fútbol profesional, independientemente él esté o no, él siempre lo decía, dice, yo, mi objetivo es que el Orense llegue al fútbol profesional, aunque yo no esté, pero que el Orense vuelva a tener un equipo en ligas profesionales como lo tuvo ya. Y él se ha dejado, vamos, llegaba a las 7 de la mañana, y yo a veces le decía, madre mía, no sé en casa cómo no te ponen algún día la maleta afuera, porque estaba a las 7 de la mañana, estaba allí, estaba ya viendo vídeos, estaba mirando jugadores, nos íbamos y se veía allí, o sea,
está un profesional, vamos, y yo estoy convencidísimo que al fin y al cabo esto del fútbol pues llegará un momento que le dé esa mala fortuna que ha tenido este año, pues que se le dé la vuelta y le recompense, que se lo merece. Antón, creo que te contaron aí unha cousiña, non? Sí, porque dai, non quero xa non me contar xa, bueno, decateime no seu momento en Madrid nunha cena post-ascenso de que só se falaba na cena, Raúl, de X porterías a cero deixadas. ¿De cuándo? ¿De este año o de los años? No ascenso contra o Llerenense, sí. De terceira a segunda federación, todo o tempo, foron 16, foron 17... A ver, sei que hai unha pequena apostas aí de porterías a cero todos os anos. Nosotros cada año, antes de empezar la temporada, marcábamos un objetivo de porterías a cero. Bueno, hacíamos una apuesta entre los porteros, el entrenador de porteros y Rubén. Y el que perdía, pues pagaba una comida. Por suerte ha pagado las 3 comidas Rubén de momento. Este año, claro, cuando nos reunimos y me dijo la cantidad de porterías, le dije, a ver, ¿cuál es el objetivo? Vamos a ser realistas. ¿Cuál es el objetivo del equipo? Me dijo, salvarse. Digo, vale. Pues si es salvarse, no me puedes pedir 15 porterías a cero. Porque claro, yo miré los números del año pasado, digo, 15 porterías a cero, ha hecho el Nastic, que se ha quedado a 30 segundos de subir a segunda división. Entonces, claro, vamos a marcar un objetivo que sea realista. Y bueno, este año dijo, no, es que llevo 3 años pagando la comida, de 15 porterías a cero no me bajo. Entonces, bueno, yo veía inviable. Yo acepté porque siempre acepto, pero bueno, ahora mismo lleva un par de semanas mandándome WhatsApp diciéndome que ganemos, pero que me marquen gol, porque ahora mismo estamos ya 3, así que... ¿Qué quiere decir? Exactamente 7 jornadas do final, estás a 3. Sí, pero bueno, hay que hacerlas. Eso es como lo que digo, esto es como un partido de tenis. Estás a una bola de ganar, pero como no lo cierres, te pueden reventar. Y hasta que no hagamos las 15, que ojalá que lleguemos, no canto victoria. Bueno, pero se non toca che pagar a ti unha comida tampouco pasa nada, non? Que leva el 3 anos pagando, non? A ver, si por un casual me quedara 14 porterías a cero, el equipo mantiene y quedamos ahí arriba, pago la comida encantado. También, no como debe ser. Me joderá rascarme el bolsillo, pero bueno, la pago encantado. Eu quería preguntarche, por pechar xa o tema da Copa, que trofeos levaches, digamos, aínda que lle tocara a Pato ser o titular, non sei se que intercambiache algunha camisola, Valladolid, Depor, Valencia, algo que levaras aí para casa de recordo. Pues sí, conseguí la camiseta de Jaume Domenech y los pantalones de Pepe Lu. Sí, señor. Vos premios, ¿eh? Y la camiseta del portero del Valladolid también, el que salió luego que lo cambiaron, o sea, el que jugó suplente. No me acuerdo ahora el nombre. Eu estive nese partido, pero... Eu tampouco. Como así me pregunta. El portero pidió cambio, que se lesionó. Mancouse Carl Hein, que é o portero que estaba cedido, pero na verdade que non sei. Ferreira, creo, que estivo no Granada. Sí, puede ser que creo que es portugués o algo así. Sí. Sí, esas 2 camisetas tengo. Bueno, pois por ir pechando un poquinho, sempre falamos un pouco da carreira de un a nivel persoal. Dicías antes que bueno, que chegas a Galicia no Compos, non sei un pouco como se deu todo iso, porque eres de Zaragoza, pero creo que xa podemos decir que es galego e chegas ao Compos na 14-15. Sí, bueno, el Compostela buscaba un portero sub-23 y el preparador físico coincidió conmigo en Murcia en Juvenil División de Honor y bueno, pues te dio caso de venir aquí. Claro, obviamente, pues yo lo primero que hago es buscar dónde queda Galicia de casa porque, pues bueno, tenía 19 años, tampoco había visto mucho fútbol pues de segunda B y demás, porque acaba de salir de juveniles. Y obviamente no puedes decir que no, o sea, es un paso importante, es meterte ya en el fútbol profesional que era antiguamente la segunda B. Y firmé un año, pues sí que es verdad que firmé un año en el caso de jugar X partidos renovación automática, y tuve la suerte de poder jugar 17 partidos y renové 2 temporadas. La siguiente temporada pues se hizo un proyecto de ascender con Iñaki Alonso, no sé si os acordáis. No me fales diso, Raúl, que acabamos descendiendo. No, ya. Créeme que a mí me pesa más que a ti.
porque yo tenía 2 años allí en Compostela y claro, solamente se hablaba de ascender y cuando se acaba la temporada yo no jugué nada más que los 2 últimos partidos que ya estábamos descendidos, jugó Pato ese año. Claro, yo me siento con Manuel Castiñeiras y digo, bueno, ¿y ahora qué hacemos? Porque a mí me queda otro año de contrato y en ningún momento, cuando se renueva, se habla en caso de descenso, qué es lo que puede pasar y demás. Yo le dije que yo estaba contento aquí, que si querían volver a hacer proyecto de ascender a segunda vez y demás, pues que yo me quedaba. Obviamente, claro, tenía un contrato, quería que respetaran las cantidades. No se llegó a un acuerdo y, bueno, pues una pena. Yo muy agradecido por la oportunidad que me dieron de poder debutar en segunda vez y a partir de ahí, pues bueno, fuimos buscándonos las castañas como pudimos. Ebro, Conquense, Badalona, xogando todo na segunda B e asinas no Arzúa. Non sei como se entende iso. Pues muy sencillo, tenía ya palabrado un contrato y al final, pues bueno, sabes que esto es fútbol, pues muchas veces si no lo tienes firmado, pues se pueden caer de un día para otro y así fue. Yo a la noche ya habíamos dado el sí, estaba ya todo arreglado y demás y al día siguiente por la mañana pues me llamó el representante que tenía de aquella entonces diciendo pues que se había caído, que habían firmado otro portero y bueno, esperamos a ver si salía otra cosa. Al final no salió nada y decidí venir aquí a entrenar con el Compostela para seguir estando en forma y demás. Estuve con ellos entrenando con ellos y entrenaba por las tardes a la base a los porteros y en enero, pues bueno, me llamó el Arzúa, hablé con el Compostela, me dijo que bueno, que era buena, que ellos ya me conocían aquí, que era bueno que estuviera en ritmo de competición y que jugara partidos, porque bueno, al fin y al cabo, pues ya sabemos todos que sí, entrenar es una cosa, pero jugar es otra. Entonces, bueno, fuimos para allí y bien, bastante bien, muy agradecido, súper contento de la familia que formamos ahí en Arzúa. Una pena porque además esa temporada es la que se cancela por COVID, que estábamos llegando ya prácticamente a puestos de playoff también, porque cogimos una racha muy buena. Y claro, se acaba la temporada de COVID y bueno, el Compostela ese año asciende en el playoff. Y nada, pues al año siguiente renuevo ahí en Arzúa, estoy contento y conseguimos el objetivo de mantener la categoría en Arzúa. Así que el siguiente fue cuando Rubén me llamó. É bastante curioso que todo que tocas, o xente coa que tocas vai para arriba, porque claro, ese Arzúa, adestrador dese Arzúa era Javi Rey. Correcto. ¿Dónde está Javi Rey ahora? Bueno, pues ya ves, a un paso también de segunda división. Que ben me ven para a que teño aquí, sí, dale. Porque de Arzúa a Ourense, toda a locura que falamos, 30 anos, digo eu, no mellor momento da túa carreira, ves viable un salto ao fútbol profesional? Hombre, yo siendo realista no, la verdad, no te voy a engañar, ojalá, pero bueno, yo ahora mismo estoy centrado en esta temporada aquí, en el Ourense, estoy contento aquí y obviamente lo primero que voy a hacer es, si ellos quieren renovarme cara al año que viene, lo primero que voy a hacer es escuchar su oferta, o sea, eso lo tengo claro. Al final y al cabo ha sido el club que me ha vuelto a dar la ilusión por jugar a fútbol y volver a ser profesional en ese sentido de cuidarte, de entrenar todos los días, de volver al fútbol profesional, porque bueno, al fin y al cabo, pues bueno, sabemos que tercera división pues no es una categoría viable para vivir de ello. Y yo, o sea, nada más que tengo palabras de agradecimiento para el club, entonces yo, si ellos quieren y demás sentarse el día de mañana que acabemos, pues nos sentaremos, hablaremos y ya está, como hemos hecho todas las temporadas, vaya. Que bueno, las negociaciones han sido cuestiones de 5 minutos. Sache digo eu que van querer. Se chama Zaragoza? Hostia, ¿Zaragoza en qué? ¿En segunda o en primera federación? En segunda, no, en segunda, no, en segunda. Sálvanse, sí. No, hombre, yo creo que sí, ojalá que se saben. Al fin y al cabo, jolín, un equipo como Zaragoza, ya es una pena los años que iban en segunda división que no consiguen subir de categoría porque la segunda división, si la primera federación ya es complicada, la segunda división ya no te cuento porque eso es una locura. Y, hombre, si me llamara segunda división Zaragoza, obviamente, pues habría que por lo menos contemplar la propuesta y sentarnos a valorarlo. Antón, algo máis ou tiro ya clásica? Sí, a última, perdón que isto está a ser longuísimo. Precisamente sobre Zaragoza. Non sei se o derbi contra o Arenteiro é un derbi máis especial para ti polo feito de que no Zaragoza pois este, o sea, non en Zaragoza. No Arenteiro este tanta xente de Zaragoza, non sei se ten relación con Jardiel, se ten relación con Andrés Borge, con Baselga, con todos estes.
Pues mira, con Jardiel coincidía en Conquense, que vino el de segundo entrenador con César Lainez. César Lainez viene de primer entrenador, que era el portero de Zaragoza, mítico portero de primera división de Zaragoza, que jugó Copa del Rey y demás, no sé si sabéis quién es. Píllasme. No, la verdad que no. Bueno, pues un portero que tiene una trayectoria en primera división increíble. Y vino con él de segundo entrenador. Y de hecho, bueno, cuando vi que firmaron el Arenteiro, con él tuve relación, hablamos y demás. Y el entrenador de porteros, que es Jaime Lechu, era entrenador de porteros allí en Conquense también. Así que con ellos tengo buena relación. Partido especial, bueno, un partido más. Al final, un partido que son 3 puntos. Contento por volver a reencontrarte con gente que has pasado buenos momentos y tienes buena relación con ellos, pero bueno, al final pues, es un partido más. E a última é a pregunta clásica, tema hobbies, xa levas moito aquí en Galicia, en que ocupa o seu tempo Raúl Marqueta cando non está pendente do fútbol? Ti ven aí investigando no teu Instagram, coido que che gusta o tema bici de montaña, pode ser? Sí, hubo una época que me dio por salir con el tema de la bici y demás, pero sí que es verdad que requiere mucho tiempo, porque claro, mínimo pues tienes que tirarle 2 o 3 horas para que el paseo se note, porque bueno, salir 20 minutillos en bici pues es como no salir, pero bueno, pues me gusta ver series, ver películas, pasar tiempo con mi familia, jugar a Play, no sé, lo normal y corriente tampoco. FIFA na Play, ou a que lle mandas? No, juego a Call of Duty. Sí, señor, sí, señor. Temos que xogar un día unha partidiña, Eu non mato a ninguén, pero... Vende matarlle Mario Nájera a semana pasada. Sí, é verdad, matoume Mario Nájera do Logroñés outro día. Mira, el que vais a entrevistar luego, Alex, solemos jugar juntos también. Sí, señor. Pues agora yo preguntamos tamén. Ahora le preguntas a él. Raúl, 1 millón, grazas por estar aquí connosco neste 11 galego 117 en Fica coa Bola e a mellor das sortes para ti no individual e para Ourense Club de Fútbol, vale? Unha aperta forte. Muchísimas gracias a vosotros y seguir así, chicos. Un abrazo. Graciñas. Gracias. Aí estaba Raúl Marqueta, un auténtico fenómeno. Imos trocar de chamada, Antón, vale? Vou facendo eu aí a outra cousiña que temos por diante para falar precisamente con Alex Vázquez, que xa o dixo aí Raúl Marqueta. A la liga, adiós. Ai, pois sí, xa temos por aí o ximnasio e agora temos que... Perdón, xa temos os ovos, xa temos a proteína del huevo de la abuela do bazo da xornada, así que agora temos que falar do mellor ximnasio do mundo. Non hai mellor sitio que a Avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra, o Salta Centro Deportivo, o mellor ximnasio do mundo, cos mellores profesionais para axudarvos, sitio de referencia para moitísimos xogadores, ademais respetan a masificación de moitos outros ximnasios nos que tes que preguntar, pedir permiso, facer cola para usar unha máquina, e ali non, ali limitan as reservas, limitan as prazas do propio ximnasio para que os adestramentos sexan sempre con comodidade e haxa xente xusta para que cada un poida empregar todas esas máquinas tremendas que teñen ali no Exalta Centro Deportivo. Son os mellores e patrocinan o xogador Exalta da xornada. E o noso xogador Exalta da xornada é un correcamiños Sarrián da miña xeración, aínda que eu estou máis cascao que o chiste que fago sempre do ano do 98. Non marcou, non asistiu, pero non lle fixo falta, porque foi un dos protagonistas principais da fin de semana. Moitos ficaboleiros, ademais moita xente tamén que sabe de fútbol, non só os amigos que tiñamos no Salvador Otero, senón tamén xente que está moi relacionada co Barco, falounos de que foi o mellor no triunfo do Barco 0-2 ante o Céltica, que deixa os de Calavagueiros na Preferente Sur con 5 puntos de vantaxe no ascenso directo. Alex Vázquez, que tal? Boas noites. Hola, boas noites. Moitas gracias pola invitación. Grazas a ti por respondela e dicir que sí, para pasar aquí por Figa coa Bola a contar uns contos. Parabéns tamén, non? Porque era case unha final anticipada polo ascenso. Sí, non sabíamos lo cando íbamos ali, non é nada definitivo, pero sí que é un gran paso no obxectivo que tiñamos este ano.
Logo veremos o vídeo das túas accións, pero antes de iso, que creo que vamos regular en Discord, non sei, Alex, polo menos eu non vexo a túa cámara, entón, para que o vídeo que montaches, creo que é digno do que vexa Alex. Tenta... Non sei se ti ves a cámara do directo no Discord na chamada, Alex, porque igual é cousa mía. Ao directo non, pero teño ali atrás, non te preocupes. Bueno, entón xa está configurado. Agora sí. Logo veremos os vídeos que montei aí un vídeo con accións do teu partido para que xulgue tamén a xente, para que dé a súa opinión, pero o que dicía na presentación, que moita xente díxonos que foche o mellor do partido, incluído o teu adestrador, que esa era a persoa que digo que sabía de fútbol. Preguntámoslle a Lino e dixo, tes que destacar a Alex, que outro día estivo magnífico, así que agora tocache a ti. Ti que opinas? Fixeche un partido tan bo como di a xente? Bueno, creo que cumplín o obxectivo que me puxo o míster, ¿no? Que me dixo que me encargara de defender, que o importante era secar esa banda dereita, que era un dos fortes do Céltica. Pois a verdade é que creo que cumplín ese cometido. Sei que en ataque pois non foi o partido no que máis participei, pero bueno, o importante era eso, estar sólidos en defensa e ir ali a sacar os 3 puntos. Non sei, que se querías preguntar algo, se non sigo eu. Por poñerlle así unha pequena pega ao partido, non pudestes empatar o golaveraxe, porque sí que é certo que é curioso os dous transatlánticos, os dous favoritos do grupo na Preferente Sur, que son Céltica e Barco, pois no campo do rival gañaron uns e outros. 0-3 foi o partido en Calabagueiros a prol do Céltica e 0-2 Salvador Otero a prol Boso, así que non sei, é un pouco curioso por poñerlle aí unha pequena pega ao do golaveraxe. Sí, a ver, o importante era iso, sacar os 3 puntos, que sí que xa 6 de ventaxa, pois é unha distancia importante. Os tres goles para agora verás, pois sería xa increíble, ¿no? Pero tampouco era ir ali a golear, ¿no? Es un gran equipo e estamos contentos co resultado. Vamos a ver, dixeches que non era definitoria vantaxe, pero eu miro o calendario do Barco e que non sei onde poden perder os puntos. Bueno, ainda nos queda... En 10 días quédanos un partido vital tamén ali en Atios, que son os segundos clasificados. Entre semanas sí que son esas visitas, ¿no? Ao Carballo tamén a Baltar consecutivas, pero... Sí, quedanos un derbi ourensán que sí que están aí un pelín lexos do playoff, pero todos os derbis, como sabes, ao final quérense gañar. Non houbo festa na illa despois de... Home, porque o Atios ademais empata esta fin de semana en Ponteareas, máis 5 co Atios, máis 6 co Céltica. Home, era un día para sair un pouquiño pola noite ou non? Quizás para salir nos quedaba algo lexos, porque entre que xogamos a 6 da tarde, bueno, eu ainda quedei en Ourense, pero os do Barco tiñan 3 horas de camiño, igual chegaban algo canso xa, porque salimos pola mañá, comimos por ali cerca, entón un pouco complicado este fin de semana. Hai que falar coa discoteca La Luna, claro, co chofer do bus. Aproveito que falaba da distancia da viaxe para facerlle unha que tiña apuntada para despois, que era sobre que houbo afeccionados do Barco ali no Salvador Otero na illa, que máis de 3 horas de camiño en coche precisamente esa era a pregunta, non? Que se te sorprendeu un pouco como se viu o fútbol ali en Valdeorras, porque eu coido que un sitio, o Barco que estivo moitos anos tamén na terceira, coido que un sitio que se veía moi intensamente o fútbol e que a xente acompaña moito o seu equipo. Lembro o playoff cando foi ali na pandemia, que despedían o equipo ali nos buses con bengaleo e todo, unha maravilla. Sí, a verdade é que é increíble, o sea, outro día sí que había aficionados ali que logo, pues nada, estuvemos ali saludándoos e agradecidos de que ao final é que é unha viaxe longuísima, cruzar prácticamente toda Galicia para vernos, ¿no? Sí, últimamente xa no campo estáse notando a tensión e a presión destes partidos, a xente xa está cada vez metendo máis caña ali e últimamente estás en chero campo. Anda o chat xa revolucionado, Antón? Sempre que falamos con alguén con pasado Unión Deportiva Ourense, iso é unha maravilla. Ademais, Alex deixou boa pegada ali na banda esquerda. Madialevo, moi boas. O Barco vai para arriba xa, unha vez ourensanista, sempre ourensanista. Moita sorte para Alex. Está Cagueceta, dixo moi grande Alex, en Ourense botámolo moito de menos. Deixache boa pegada ali, tío. Bueno, nada, agradecerlle esas palabras e... Nada, tamén darlle sorte, no? Ourense que está nunha situación tamén similar e nunha gran situación. Edito o baño... Dalle. Teño moitos amigos ali, entón, nada, desexo iso mellor.
Eu miro o calendario de Ourense e pasa o mesmo, que non hai que lle baixe dai, non? Ti xa das por feito demasiadas cousas no fútbol, creo eu. Sí. Dicía... Dicía eu que foi moito baño e masaje, agora imos un pouco cos vaciles, que é o que nos mola aquí en Figa coa Bola. Brincadeiras de vestiario, que lóxicamente había que soltar por aquí. O primeiro que nos dixeron é que preguntáramos se eres zurdo ou destro, porque dis que últimamente non paras de meterte para dentro e golpear coa dereita. É que eso foi porque nada, a principios de tempada tuve un esguince no tobillo esquerdo, non podía golpear con ese, pasaba todos os entrenos golpeando cada diestra solamente para non facerme dano, e ao final pues un pouco ca broma esa de que non saben se sou un diestro ou zurdo. Outra por aquí, a seguinte: gústalle máis a camilla ou a cama da súa casa, porque do fisio non sae? É para facerlle compañía, que non se sinta solo ali. Nada, a verdade é que agradecerlle ao fisio tamén que me aguante tanto, que sí que lle dou bastante a vara por ali. E a última que teñamos, a non ser que apareza algún compañeiro teu por aquí polo chat e queira mandar algunha máis, cantas multas de tráfico levas no traxecto a Valdeorras? Pois este ano creo que levo 3 e sumamos algunha máis do míster, que tamén o pillaron por aí, a Oca que anda por aí tamén o pillaron a él, pero él quitaronlle puntos, entón... vai ter que pagar o presi prima boa polo ascenso, se consigue. Sí, polo menos para compensar as multas, non? Madialevo, ten tantas multas como cartóns amarelos, di. Pois sí, creo que teño 3, a verdad. Sí. E tamén o campo... Tamén o campo que dicía aí o do compañeiro Antón, que tal levas a boda, amigo? Vas casar e non o sabíamos? Casar este brao, sí, 5 de xullo. Parabéns, sí señor. Moitas gracias. Sí señor. Bueno, darlle moito ánimo ao campo, que nada, ten unha rotura aí de isquio bastante grande, e nada, que se recupere canto antes, que polo menos que me veña a facer compañía no coche nos camiños. Ou no oficio tamén. Un oficio tamén. Bueno, imos falar un pouco de fútbol, imos ver aí, montei un vídeo, non sei que che vai parecer o vídeo, porque é un pouco para meterme tamén contigo un pouco, xa sabes como somos aquí en Fica coa Bola, así que ten un pouco de todo, cousas positivas e tamén algunha que che quero preguntar aí para meter un pouco de caña, así que vou poñendo por riba, agora que vedes a miña cámara, verdad, en Discord, non hai problema, aí está, entón se fago así, tamén a vedes. Esta é a primeira, que chegas moi ben aí como pedía Lino para defender a Adri Rodríguez, e despois empeza un pouco o recital do que eu chamei despeses orientados. Este é o gol de Sidi, que está moi ben aí na área para meter a perna e marcar o primeiro tanto do Barco, pero certo é que no primeiro tempo, aí vemos a xente tamén que de Valdeorras, despeses orientados, aí o tes, incluso coa dereita cando che toca, partido de defender totalmente, descachar balóns para arriba, na primeira parte sobre todo o balón foi do Céltica un pouco e o Barco aguantaba algo máis, e aí o temos, despeses orientados, é o que te dedicache neste partido. Sí, non era un partido para liar aí, indo por diante, non vai a ser que se nos complicara o partido, non? Dixen, mira, mellor o balón no campo contrario, que ali non nos van meter gol. Además, despois, cando controlo por aí o míster, xa me bota bronca, entonces... Despois nesta acción, queríache preguntar para quen era o saque de banda, talle fixe unha repe aí a cámara lenta... Saque de banda non o sei nin eu. Non pedí nada, non pode ser, pero... Foi curioso porque tía pides, pero saca o Céltica, despois corrixe o Linier e acaba sacando ti. Ao final a xogada non queda en nada. Este é o gol de Carlos Cruz, que tamén define moi ben aí, case dende a frontal na área. Tamén no segundo tempo, agora veremos algunha acción máis, a calma que vos deu Rubén, hai cousas que non se perden, a idade que teña Rubén da igual, pero é tremendo. Cada vez que baixa o balón é como que baixan os segundos. Nesta, por exemplo, que acomodas ben e que lla das, ten la bola e como que se paraliza o mundo. Sí, ao final a experiencia é moi importante, a nos venos moi ben moitas veces, porque nós tendemos a ser un equipo xoven, a loquear entre nós, a veces a querer ir para arriba cando non toca, e ao final sempre pon esa calma e a experiencia é un xogadorazo. Ao final eu vivino que cando era categorías inferiores do Lugo, ele estaba xogando ali, entón ao final un referente tamén. Sí, señor, un auténtico fenómeno. En esta última que estábamos vendo agora, que había fora de xogo ou non? Porque hubo lateral esquerdo aí, teño dúbidas, O plano non é o mellor, tamén é certo, de TV.gal, que sempre, por suposto, agradecidos que nos deixen aquí ver os partidos e tal, pero o pase de Rubén, a túa asistencia aí ao segundo pau, non sei se había fora de xogo.
Uno campo creo que sí. É que rompín un pouco antes porque non sabía se me iba a dar e logo cando me deu creo que xa estaban fora de xogo, a verdade que sí. Eu teño que romper unha lanza. Protestei moito, entón. Teño que romper unha lanza en favor de... Bueno, en favor túa, porque de algún despeses orientados que dixo antes Anxo, por peores cousas entraron como grandes asistencias. Sí que é verdad, sí que é verdad, sí que é verdad. No, a ver, Vai a coller unha Javi Pazos aí que esvara medio mal en defensa auténtica e convertes en asistencia. E Sidi gañou moitas das que despexa orientadamente aquí o bo de Alex, quero dicir, era unha estrategia, non é que a mande a escachar, o mellor sí, pero bueno, tendo a Javi Pazos e a Sidi arriba, o me máis fácil loitalas. Sí, no, ao final sabemos os xogadores que temos e sí que é verdad que nos dan moitísimo, ¿no? Si de Javi quedasas moi ben, si tamén corrennos ao espacio e ao final, pois eso, cando estamos en un bloque baixo que les pois deixan máis espacio ás espaldas, si que en certo modo un despexe para sacar o balón de aí, pero tamén ao final sabemos que les pois témolo entrenado de que van ir ás espaldas, ¿no? Dos defensas. Oitavo gol de Sidi leva 20 Javi Pazos, claro, e que con eses dous dianteiros é máis sinxelo o traballo do resto, brilla máis tamén. Sí, no, nos ao final na primeira volta por estes partidos a verdade é que pillamos unha racha aí un pouco mala centrámonos no importante, no? Que era que sabíamos que si tiñamos portería cero cos xogadorazos que temos arriba pois é moi difícil quedar 0-0, no? Entón, pois nada, centrámonos simplemente en defender e estar sólidos e sabemos que co talento que temos arriba pois ao final caerá o gol. Bueno, que che pareceu o vídeo? Non estivo tan mal, non? No. A ver, podía ser peor. De recordo po currículum, non creo que o teñas, pero bueno, a ver, un resumo así do partido de Alex Vázquez, estevo ben. Está ben. Para min era unha final o partido, non sei que dicía Lino durante a semana, pero agora ven dos goles por primeira vez. Os dos goles son de rexeites de xogadas a balón parado, non? Sí, no, toda a semana nos sabíamos que era un partido moi importante. De feito, o míster comentou uno, pero xa se palpaba nos entrenos que estábamos concentrados pensando simplemente en que había que ir ali e pelexar porque era unha final. Sí, realmente os goles foron dous rexeites de balón parado, un que xera mano nunha contra que facemos e sala ali córner, e outro pois aí na segunda parte que estuvemos un pelín máis cómodos con eses sustes que fixemos no descanso para sufrir un pelín menos cas mobilidades que tiñan por dentro. Eu creo que na segunda parte estuvemos bastante cómodos. Estou de acordo, porque para montar ese vídeo de minuto e medio hai que ver o partido en que xa velocidade por 2 e sí que tiña sensación de que o Celtic... Estaba pendente das mobilidades por dentro. Non, das mobilidades por dentro non, pero de que o Celtic manexaba máis o balón e intentaba colgar o área tamén, atopar a Adri aí entre liñas e que o Barco mellorou no segundo tempo, sobre todo o de Rubén a min, e que esa zurda volveme tolo, entón sí que cambiou o partido no segundo tempo. Sí, eso, o que dis ti tamén, que ao final eles tiñan moitas mobilidades por dentro, metíase Santi por dentro, logo ao final, pois, eran moitas mobilidades que como fallara unha coordinación dos movimentos, pois ao final quedabanse man a man, non? Entón, eu creo que aí sí que estuvemos moi ben, e logo Rubén ao final, pois, sale ali, dalle a calma con bola, e incluso sin bola, pois, ao colocar a xente, eso, dalle un pouco de calma ao partido que estaba con un 0-1 que ao final está peligroso, ¿no? Dicía Madia Levo polo chat, ainda teñen que volver este mes os Salnés para xogar en Portonovo. Tamén vos queda por aí campos difíciles, o que comentabas ti do Atios. Non sei, despois do partido, lóxicamente, moita euforia, moita celebración, pero como vedes, que golpe definitivo da Liga ou se aínda queda por loitar? No, queda moito por loitar. De feito, o Presi xa nos dice que temos que leválo con humildade, no? Eu penso que é verdad, porque ao final agora vémonos aí arriba porque levamos 6 puntos e 5 puntos o Atios, pero fin de semana que ven perde, se gana Atios, se gana Céltica e poñes a un partido teu tendo que ir a xogar a Atios, no? Ainda despois queda a nosa salida de Portonovo, que tamén é difícil, pois eso, que tampouco nos vamos a confiar, ¿no? Estamos contentos por onde estamos, pero con sentido. Estou fiando hoxe moi ben, porque precisamente non tocaba agora, pero conto isto igual. Para ti, que sabes o que ascender dende preferente a terceira no outro formato, non? No formato con 2 ascensos en playoff, con o Unión Deportivo Orense. Claro,
Nós levamos vendendo todo este ano, de feito xa pedíamos este formato a tempada pasada, pero se eu me meto na cabeza que son xogador do Barco e que agora estuvo así na clasificación, igual non quedo primeiro, pero que máis abaixo de segundo, igual outro formato agora beneficiaríamos. Outro formato, non sei, outro formato tuve mala experiencia, porque a outra vez levábamos 20 puntos de vantaxe e fomos ali primeiro partido de feito a Porto Novo, terceiros íbamos, primeira xornada, fora do ascenso. Entón, eu creo que eu prefiro este formato, sinceramente. Bueno, pois xa facemos un pouco o repaso da carreira, non, Antón? Sí, tampouco se está mollando moito, Alex. No, está... Humildade de Opresi. Humildade, nada. Ben, non hai churros. Non está poñendo churros a área. Eu quería preguntarche pola chegada un pouco a Valdeorras este ano, porque é certo que ti xa baixaras unha categoría do Arzúa en terceira, Unión Deportiva Ourense na preferente, co que ademais despois, como dicía Antón, consegues o ascenso, pero que claro, ano pasado no Somozas máis de 2.500 minutos, é dicir, xogar prácticamente todo. Non sei como foi, se foi máis unha cuestión do Somozas, se foi cousa túa, como se deu todo isto? Pois foi un pouco situación de que ao final sempre queres estar preto a casa, no? Eu ao final desde que estuve en Unión Deportiva Ourense son do Ourense, teño a moza ali e ao final pois queres estar na casa e en Ferrol era inviable. E tamén ao final pois a posibilidade de que te chamo o Barco, que estexa en preferente ou en terceira, pois é un gran club, é un club importante en Galicia e ao final pois miras a situación e o proxecto que hai, que era un proxecto a ascender, que logo pode salir ou non, e pois ao final apostas e estás a ir ben de momento, non? Eu creo que se non apostas non ganas e a veces pois hai que dar un paso atrás para dar dous para adiante, non? Aí está, agora mollouse, Antón. Hai que dicir o bo tamén, Pero tú tampouco, que tes hora e media todos os días, máis ou menos, non? Hora e cuarto, pero bueno, lévase ben. Así lle poñen multas, Con cartóns amarelos, claro. Entón podemos dicir que se hai ascenso hai renovación, non? Ou non? Bueno, non sei, iso terá que decidir o Presi, non? Pero bueno, a idea, obviamente, que eu firmo ca idea de levar o club a terceira, non? Logo o club decidirá. Malo será. Madia Levo, eu fui un profe do Instituto do Barco que está pegado a Calavagueiros, case é unha grada, vos recordos. Sí, a verdad que sí, É curioso de Calavagueiros porque ten esa bancada, despois dende o colexio sí que se ve o campo, está como metido aí nun val, xa falamos moitas veces, a min gustame Calavagueiros, Eu xoguei en Valdeorras. O baloncesto? Sí. Fútbol no. Máis repaso da carreira. Onde comezaste ti a xogar ao fútbol? Eu comecei en Lugo, no Club Deportivo Lugo, dende Benxamíns ata o último ano de Xuvelíns División de Honra. O sea, o Lugo foi o teu primeiro equipo, porque nós tiñamos datos dende cadetes, pero claro, non sabía se empezaras noutro equipo antes de ir pro Lugo. Benxamíns, comecei ali, sí. Sí, señor. Que boas lembranzas ali, xeración 98 no Lugo, algún nome co que coincidiras que este agora aí despuntando moito? Con quen sí, non empezou cando estaba eu, no, pero ao final, bueno, sí, de cando estaba eu está Pablo Cacharrón, que está en el Club Deportivo Lugo, primeira federación. Logo despois sí que coincidín en Xuvenís, coincidín con Manu Núñez, que está en Bergan, e despois tamén con Dani Scriche, no, que está en segunda división agora mesmo. Ese primeiro paso dende o Lugo Xuvenil a residencia na preferente, un pouco, non sei, para curtirse, non? Non sei, daquela tiña convenio a residencia co Lugo ou xa foi desvinculado totalmente do Club Albivermello? Non, aí xa non había convenio. Eu ese ano sabía que saindo de Xuveniles o importante era xogar, non? Vin que había máis opcións de xogar ali, de feito non recordo os partidos que xoguei, pero recordo xogar prácticamente todo. Estábamos na mesma liga, era preferente os dous. Ao principio hai que tomar a decisión de xogar ou arriesgarte a non xogar. Eu sempre penso que se é na mesma categoría o que hai que xogar. Sí, señor. Arriesgaste o ano seguinte, sí, non houve tanta sorte. Arriesguei o ano seguinte e non xoguei, entón... Sí, nada, o ano seguinte chamáronme de Villalba e ao final aí daste conta de que en terceira é complicado xogar, non? E sobre todo cando eres xove e non tes esa experiencia, pois estaba Bullo, que é un gran xogador,
E a verdade que cheirei creo que 20 minutos na primeira volta. 35 pon aquí. 35, Pode sí. ser. Pero é que na segunda, que isto coido que é o máis curioso da tua carreira, era o que íamos preguntar, con 21 anos marchas ao Almudévar Ostense, do grupo 17 da terceira, como se deu iso e sobre todo que tal se vive en Huesca con 21 anos? Pois a verdade é que foi algo raro, non? O sea, eu estaba en Sarria un día, chamoume, bueno, había un representante ali de Lugo que me chamaba de vez en cando, díxome que tiña un repre dali de Zaragoza co que traballaba ele, que lles había surxido unha baixa, que daquelas era o Almudévar, que era o filial do Huesca, que estaban en terceira, que lles había surxido unha baixa, que necesitaban sub-23, e que si estaba disposto a ir, pois que tiña que marchar. Isto creo que foi un 21 de xaneiro, tiña que marchar o 24. Nada, eu contesteille que sí, que marchaba sen preguntarlle a meus pais nin nada. E logo cheguei a casa e tuve que decir, ¿no? Pero sí, foi nunha chamada de 20 minutos. Con 21 anos a Huesca, que tal o tomaron os teus pais? Ben, meus pais sempre no que é o fútbol en todo sempre me apoyaron moitísimo e a verdade estou moi agradecido con eles. E ali que tal? Xogache bastante ou non? Sí, ali recordo que, bueno, xa cheguei eso, que a liga que ali era curta, xoguei prácticamente todo, menos creo que foron 3 ou 4 partidos que estuve lesionado, e a verdade é que estuve moi contento, fixen boas amistades ali, a verdade é que o clima ali está ben, que non chovía nada. Pero frío tiña que ir igual de rasca que... Bueno, non te creas, eu cheguei moreno aquí a Galicia, Hostia. Na, facía sol. Facía fresco, pero non era como ali na montaña, en Huesca estábase ben. Todo afundido, Antón. Dende que dixo que vai casar este verán sendo do mesmo ano que a min, vai ser meu arroz, tío. Ponte as pilas. Xa vou tarde, macho, xa vou tarde. Algo máis ou tiramos a clásica? Deixamos de descansar. Xa Marqueta dixo que... É verdade. Coincidiron no Arzúa, lóxicamente. Sí, é verdade que nos contou agora... Bueno, estabas escoitando, supoño, que xogas con el o Warzone, non? Aí ao Call of Duty. Sí, a verdade é que nada, en Arzúa fixemos moi boas migas, de feito era chegar a casa de entrenar e poñémonos a xogar, agora xa algo menos, no? Porque ao final os horarios, el entrenando de mañán e o de tarde costanos un pouco máis compaginarnos, pero sí, é unha afición que temos aí e teño moi boa amistad con el. Sí, señor. Pregunta Madialevo, é verdade que non... Canto segues a terceira, ti? Ves moita terceira ou non? Cando podes, supoño. Cando podo, a clasificación a eso sí que a sego. Béfica Coca-Cola. Béfica Coca-Cola, efectivamente. Pois di Madialevo, sendo de Sarria, estará pendente da Sarriana como ve o baixón do equipo. En Vilagarcía din que pode ser o rival para entrar no playoff. Pois eu creo que hai grandes xogadores ali, de feito teño ali compañeiros e amigos, sí que estuve vendo, bueno, pois que están nunha mala racha e ao final as ligas decídense por rachas, non? Eu creo que pois, se son capaces de aguantar ahora o arreón e revertir un pouco esa mala racha vanse meter porque teñen aí un pouco de marxes de punto, pero bueno, vai estar, a terceira é complicada. Hai grandes equipos como Arosa que ao final, pois, todo o mundo contaba que estuvera aí arriba e estalle costando, non? Unha volta a casa, la Sarriana nunca xogache, non? Xoguei 3 partidos. Así nun futuro, digo... Non sei. Ao final, si, a miña casa é Ourense, non sei. Eu ao final, pois a Sarria teño moito cariño, non? Que son daqui e vivín aquí toda a vida. Pero bueno, este ano estamos co barco, que é importante, non? Sí, señor. Pois a clásica, un pouco, que oído que, bueno, se sabiche algún once, se sabes por onde van os tiros, a que te dedicas máis ao lado fútbol, non sei se estudos, que che gustaría ser de maior, como din os nenos cando son pequenos, futuro adestrador ou algo ligado co fútbol, non sei, contanos aí algo que lle poida parecer curioso aos ficaboleiros. A min eu sempre tuve un soño, no? Pero bueno, ao final é complicado porque vivindo aquí, pero a min gustame moito o buceo. Aproveito o tempo libre sempre para ir bucear e gustaríame pues, ter un club de buceo, pero bueno, está complicado en Galicia. Pero buceo a nivel de ver o mar o fondo ou de apnea, refírome de aguantar tempo debaixo da auga? No, con botella, ao fondo. O sea, de investigar aí un pouco o fondo marino, non? O fondo marino, sí. Pois, dende logo que algo que chamou a atención dos ficaboleiros, porque é a primeira vez que escoito a alguén dicir que ten curiosidade aí polo buceo. Que tal o Titán, entón? Todo digo. Perdón, espera, que non te escoitei. Dime? No, o Titanic, o barco este, o submarino, isto xa foi de tempo, non? Xa non... Ese está moi fondo. No, hai barcos por aquí por Galicia,
Algún afundido. Club de buceo, E xoga no barco, non é pechar o, Xoga no barco. é pechar o círculo. Mira, outro que pecha o círculo, Madialevo. 3 multas, 3 cartóns, 3 partidos na Sarriana, Alex Vázquez 3, o teu número é evidente que é o 3. Pode ser. Non casarás un día 3, non? Non, un 5. Un 5. Ufa, a piques, a pouco máis. E a despedida de solteiro está organizada? Pero está complicada porque mientras no se arreglen as fechas, Bueno, hai que ver o que pasa co fútbol, porque va a ser un coincide mes aí, liberal, claro. va a ser un mes liberal, non te preocupes. Esperemos. Sabes Pero non agaces, Sabes que yo No. diría yo mesmo alguén do Céltiga, ou do Atios, non No, sei que non te preocupes. Sabes perfectamente que non, porque sabes perfectamente que non. Ai, como che gusta desvelar segredos. Pois nada, Alex, que un placer, que gradas por estar aquí, por aguantarnos tamén a nos aquí en Friga coa Bola, por pasarte por este 11 Galego 117. A mellor das sortes, que Antón non gafase nada aí para o barco. No, pues xa tive suficiente. Ti sabes que eu, cando facemos os pronósticos a principio de tempada, dixen que ia ser campeón o barco o ano que pasado de terceira preferente. Hai 2 anos. Hai 2 anos, sí. Entón, tócame este ano facer o contragafe inverso, quero dicir. Bueno, esperemos, Se non van ir a por ti, nin despedida de solteiro nin nada, xa non invitan. Sí. Van ir a por ti a casa a buscarte. Alex, un placer, moitas grazas e a mellor das sortes. Igual. Vale, unha aperta forte. Igual, sí. Moitas gracias a vos. Hasta logo. Hasta logo, guiño. Hai os tes, Antón. Alex Vázquez, xogador de salta da xornada, e Raúl Marqueta por 3, por 3. No 11 Galego 117. Media hora cada entrevista, Ben, non? Ou querías máis? Pois se queres máis, eu estou todo o tempo do mundo. Eu sí, eu por vacilar. Eu voto aquí o que faga falta. Non teño problema. Bueno, pues temos porteiro, temos protagonista do bazo da xornada como el bobo de la abuela, que é Raúl Marqueta. Temos lateral esquerdo, central esquerdo, que é Alex Vázquez do Centro de Deportes Barco, logo do seu recital no Salvador Otero para gañarlle o Céltiga. Continuamos neste 11 facendo trampas, Antón. Facendo, creo que unha trampa escandalosa, porque no lateral dereito está Carlos Lugo, do Lalín. Digo trampa escandalosa porque no Noia adoitaba a xogar no lateral zurdo, pero agora que imos a poñer o vídeo do gol, parece que, non sei se dianteiro, centro, segunda punta partindo en de dereita, así que facendo unha mestura por necesidades de guión, hoxe este futbolista do Lalín vai a entrar dentro do lateral dereito en un partido no que tamén tivo que entrar para darlle a volta. Xa iremos vendo, pero é un 11 de moitos futbolistas que entraron dende o banco para decidir partidos. Agora o veredes, o noso protagonista Carlos Lugo, chamanlle Lugo, no 60 entrou no partido, do 1-2 pasou o 4-1. Así que 4-2. 4-2. Empatou o partido con este gol que imos ver agora. É un bo gol, Sai aí o porteiro de dianteiro case, como estaba comentando Antón. Sai o porteiro, leva o rexeite e acaba definindo. E tamén asistiu a Aarón no terceiro nun saque dende o Curruncho. Así que tamén participa no 4-2 que marca Hugo García, que acaba de asinar no Lalín para reforzar neste treito final os do Cortizo, que teñen un equipazo e que son candidatos a meterse no playoff. E Carlos Lugo, entra co partido 1-2 abaixo, marca o gol do empate, asiste no terceiro e participa no cuarto. Creo que pouco máis se lle pode pedir, Antón. Absolutamente nada máis. Absolutamente nada máis. Temos que ver a clasificación da preferente norte despois de que entre ese balón do gol de Carlos Lugo. Aí temos o Lalín sexto a un puntiño do Santirso, que conseguiu a súa segunda vitoria consecutiva, 48 puntos, pecha a posición de playoff. 50 teñen Sigüeiro Sofán, 54 Negreira, 12 por riba xa o Atlético Coruña Montañeros, que xa cariña o ascenso directo, 46 Ribeira, 43 Miño, 41 Paio Saco. Ollo co Paio Saco, que ven coa frexiña cara arriba e quere ser outro tapado, non sei se lle dará. 7 puntos agora mesmo. Xa fixen un alegato co Pol, seime mal porque perdeu contra o Negreira esta fin de semana 3-2. Cústame velo porque sí que é certo que nunca estivo, non aí arriba en todo o que estamos de tempada, que vende abaixo arriba. Bueno, pode ser que sí. O que está claro que todo se vai decir nesta semana de 3 partidos que temos por diante, que vai ser tremenda. É sábado case todos, xoves e domingo, 3 partidos en 8 días para que van a sair de aí completamente diferentes as clasificacións. Pois o Lalín de Lugo, que queda un puntiño desa posición de playoff agora mesmo con 47
puntos estreándose neste 11 galego. Semana de paixón, di, semana de Sevilla, semana de Conference League. Continuamos na liña defensiva, pecha a defensa neste caso. Hai moitos Alex, neste 11 galego. Alex Rubio do Valladares, que gañou, podemos dicir, unha final pola permanencia en San Pedro. No novo San Pedro, partido fundamental entre Vilalonga e Valadares, loita pola permanencia na terceira. Os de Alberto Mariano chegaban un punto por detrás e o Valladares foi quen de sacar os 3 puntos co gol partida de Miguel Freiría no 17 de partido. Imos velo, e acción de Coira pola esquerda, pon o centro. Lembras cando dixen que Freiría non marcara nunca coa testa? Pois desde esa coido que leva 3 goles coa testa. Marcou Miguel Freiría o gol da vitoria, incluso tivo este longueiro. Sí, moitísima xente de San Pedro. Tivo este longueiro Freiría, que se non chega a entrar no 11 seguro. E un Alex Rubio que xa marcara a fin de semana pasada no empate entre o Valladares e Barbadás na Gándara, así que, pois home, unha semana redonda. Sacou un punto tremendo contra o rival directo, foi o millor para os ficaboleiros que estivo ali. Destacaron este recital defensivo do futbolista que está no primeiro ano senior, polo tanto, eu creo que máis que merecida esta aparición. Dixernos que gañou todos os duelos por alto en Rubio, male a estar aínda en primeiro ano senior, como ti dicías, vendo o Valmiñor xuvenil, co que coincidiu, por exemplo, mellor dito, con Dani Rosas, ou seja, que canteira sempre boa, interesante o Valmiñor. Haberá que apuntar nomes do xuvenil división de honra deste ano para o futuro na terceira e na preferente, porque son, dende logo, nomes a ter en conta incluso máis arriba, e unha vitoria, lóxicamente, vital para o equipo de amigos, para o Valladares, que queda así na clasificación. Ollo como está, bueno, esta cousa tremenda, esta cousa... Quíntuple empate a 30. Boiro 30, Somozas 30, Barbadás 30, Valadares 30, Viveiro 30, Arteixo 29, Vilalonga cun partido menos queda con 26, tamén cun partido menos o Betanzos, agora sí xa parece que desaoficiado, 18 puntiños ten o Betanzos. Onde pos o corte? Bueno, a ver, que o Silva habrá que salvalo, non? Digo eu, porque se hai tanta xente... Quero dicir, pois porque ao final... eu veño hoxe aquí a dicir cuidado co Polvorín. Cuidado co Polvorín, que leva 3 derrotas consecutivas. Non sei, pareceme demasiado. Sobre todo por lo que digo, non? Porque se hai 5 equipos empatados a 30 puntos... van deixar puntos entre eles, sabes? Hai moito enfrontamento directo nesa zona. Eu o que sí que digo é que o Viveiro, ollo, como se complicou, como empezou a tempada o Viveiro, e outra vez, pois está aí na lea, Se ano pasado o Viveiro, a segunda volta foi escandalosa con Alberto López. Este ano creo que xa dixemos varias veces o erro, non? Con Jandri Rego, e a partir de aí, bueno, pois vai ter que loitalo esta fin de semana. No hai a Viveiro, e despois no partido correspondente ao xoves, perdino agora, o partido correspondente ao xoves, espérate un momentiño. O xoves, o Viveiro xoga contra... O xoves de Semana Santa, o sea, estás adiantando xa unha xornada. Estou me adiantando, pero porque hai que telo en conta xa. Schoolmart, se o Viveiro baixa, será culpa da directiva. Bueno, haberá que ver culpables unha vez aconteza, sei que acontece, pero dende logo que nos aquí levamos dicindo que o de botar a Jandri Rego para traer a Fabriciano pois non tivo moito sentido cando o Viveiro fixo o mellor arranque da terceira en non sei cantos anos. Por arriba, Antón, empatou o Unión Deportiva Ourense en Barreiro cun gran Peña que quedou con 10, aínda así, co gol de Fer foi quen de empatar o partido. O Racing Vilalbés que tamén empatou sen goles ante o Alondras, que é cuarto. Estradense que gañou, aínda que sufrindo, ante o Betanzos 2-1, con gol de asistencia, por certo, de Elías Reyes, que non entrou neste 11, pero que podería ter entrado. A Sarriana que perdeu ante o Noia. Esta fin de semana, que partidos hai por arriba? Porque é tremendo, Digamos que aproveitou o Estradense unha xornada na que non gañaron os de arriba, non? Para xa estar, creo que definitivamente, botando o pulo na segunda posición co Racing Club Vilalbés. Dicía Madio Levo no chat que o Ourense ten Estradense e Vilalbés no Couto consecutivamente, domingo ás 12 e xoves creo que ás 6. Eu conto, o domingo vou a estar xa polo menos. Sí señor, pero vas a estar para a radio, non? Para a Fica coa bola non. Bueno, eu son compatible para as dúas funcións. Vale. Dicía que esta fin de semana Racing Vilalbés Sarriana e U de Ourense Estradense.
O sexa que xa non é só o de Semana Santa, senón que esta fin de semana xa hai 2 partidos por arriba. Bueno, que se hai un quíntuple empate por abaixo a 30 puntos, o de arriba tamén está moi emocionante. Que non sei onde pode deixarse os puntos a Unión Deportiva Ourense. O domingo creo que o Estradense perfectamente pode liala no Couto. Liala positivamente, non? Para aqueles que o puxeron arriba nos prognósticos de principio de tempada. 0-2, vale. Pois así está a defensa deste 11 galego Sempre me lío, sempre penso que é o 116, pero xa estamos no 117. Xa só quedan 3 despois deste para coller un pouco de vacacións e facer repasos de actualidade. Antón, que xa estou... Que libera moito de traballo. Sí, libera moitísimo. Moitísimo, non hai cor, non hai comparación. Imos co centro do campo, que ademais, bueno, isto tiña ganas e teño ganas de contalo tamén porque, bueno, sorriu Hugo Matos, outra injustiza. Pero porque gañou o Compos ou... No, tamén, supoño. Sorriu Hugo Matos non porque gañou o Compos, tamén, senón porque fica coa bola ponlle fin a outra injustiza desta tempada, porque por fin o Riqui Puig de Benvibre, dende o Val do Dubra, entra no 11 galego. Joaquín Goris, aí está, canto pediu Hugo Matos, que estivera aquí Goris, e por fin entra no 11 galego. E teño que dicir que na vitoria do Sigüeiro 2-3 ante o Val, 2-3? 1-3 ante o Val. O certo é que, bueno, xogouse o que quixo Goris e moito máis. Agora o vemos nesa vitoria para que o Sigüeiro pois recupere un pouco o sorriso, Antón. Sí, porque chegaba o equipo de Becho nunha dinámica moi mala, non? Eran 6 partidos sen gañar, con derrotas abultadas algunhas delas, 2-5 frente ao Lalín ou 6-1 contra o Sofán. E pois sí que é certo que ante o Val, que estabas a xogar a vida, non? Porque está loitando polos postos baixos da táboa clasificatoria, o equipo de Becho que foi quen de sacar un resultado positivo para seguir instalado na zona de playoff. E atentos ao partido de Goris, o vídeo dura como uns 2 minutiños, 8 nas costas, baixiño, ben peiteado, botas laranxas, e todas as accións que pasan polas súas botas ou son eu ou melloraron todas as que vin polo menos. Contelle 2 perdas en todo o partido, o resto aguantando a bola, tren inferior así pequeniño pero de bo toque, sabendo ben cara onde canear, escondendo o balón, xogando a fácil. De verdade, fixo un partido criminal Goris. O sea, se non entraba hoxe, mira, nesta por exemplo a cariño ao gol, a pase de Liñares, case marca, despois marcaría o 1-2, non? Si, o 1-2 porque o Val marcou no minuto 5. A última vez que gañaban Compostela e Sigüeiro nunha mesma fin de semana, cando crees que foi? Sorpréndeme. Digo algo así en decembro. Aleatorio. 17 de novembro. Case. Bueno, xa estamos vendo, todas as accións que pasan polos pés de Goris. 6 meses. Case nada. Esta, por exemplo, que vai aí tamén o segundo pausa, son accións do segundo tempo nos que o Sigüeiro, pois despois do empate no 45, pois foi mellorando. E aí o tes, no centro do campo xogando o que el quería, que todos buscan a Goris e el atopa o me libre sempre. Unha pasada, tío. Un partido... É un futbolista que ten unha calidade tremenda. O partido de Goris é tremendo. Este é o gol, que hai o balón na frontal, ten un pouco de sorte porque petan un futbolista, pero bueno, eu creo que iba para dentro igual, decidiu golpear aí dende a frontal e marca o tanto. Quer decir, lógicamente por outro lado, pero e aínda así seguimos vendo accións de Goris, non hai que marcar o gol e o trocaran, senón que seguiu pois chegando. Aquí, por exemplo, parece que vai perder o balón, pero volve a escondela. Bueno, un partido criminal o de Goris co Sigüeiro. Non acaba o vídeo, segue tocando, mira esta como filtra aí. Mira, que boa. Un clinic, non? Un clinic. Sí, a verdade que sí. Un auténtico partidazo de Goris. Non, xa volvía a empezar, xa eran 2 minutos, xa chejaban, xa está ben. Tremendo. Partidazo de Goris que se estrella... Algún artista mete unha canción de 1 minuto. Que se estrea neste 11 galego 117. Vemos a clasificación da preferente norte de novo co Sigüeiro con 50 puntos. Como dicía Antón, rachando cunha mala xeira. Como xoga o primo dun tal Abelenda, di Permui, sí señor. Sofán 50 tamén. Bueno, Montañeiros dábalo por ascendido, Antón. Quen se vai meter no playoff? Non te mollas, A ver, o Montañeiros, vamos a ver, quedan... Os que están
O Montañeiros quedan 18 puntos e ten máis 12. Sí. O sea, Montañeiros defende a semana que ven. Está prácticamente ascendido. Gañou ademais en Mugardos que viña ben o... É un campo complicado a Pedreira porque está tamén xogando o Mugardos pola permanencia e gañou pola mínima, ou seja que 12 puntos, eu creo que xa é unha vantaxe como para... Sí, pero quedan 18, xa está. Por iso digo. Olvídense. Pero o playoff, eu creo que os que están. Creo que os que están porque o Lalín segue sendo o mesmo equipo irregular de toda a tempada. E non vexo fora a Santirso, non vexo fora a Sigüeiro, o Sofán que leva 40 vitorias consecutivas tampouco vexo fora, e o Negreira ten unha marxe importante como para caer. Ou sexa que os que están, pois eu tamén diría os que están, a verdade, non quitaría ningún dos 4, vexos fortes. De feito, co que tiña máis dúbidas precisamente era o Sigüeiro, pero despois da vitória desta fin de semana, pois... Porque o Sigüeiro estaba aí un pouco como efecto Sarrera na terceira, non? Como que tiña moita vantaxe, fixera moitos puntos, pero tiña unha mala xeira. Sigüeiro non podría subir en caso do descenso do Compos. Tamén non lo preguntaron esta semana. Eu creo que non. Eu creo que o que podería... Creo que como caso Arousa Portonovo. Claro, non, é dicir, eu creo que polo convenio de filialidade non podería ascender, pero creo que sí que xogaría playoff. Habría que ver as datas, pero creo que xogaría playoff e no caso de gañar ascendería o subcampión, o que perda contra o Sigüeiro. Xa che digo que falo sen saber, pero sería o que máis lógica teña, porque non é a primeira vez que pasa isto de que hai un descenso, pero ata que ese descenso sea oficial... Sí, pero escoita, ese descenso oficial... Segunda federación quedan 3 partidos, 4 partidos. Sí, pero imagínate que o Compos xoga, por exemplo, un play-out. É unha semana máis. É que, claro... Son 2 semanas máis, que polo tanto se quedan 4, en terceira quedan 5 semanas, claro, sí. Eso pasará co Fabril en segunda B, que xoga en playoff o ano que baixa o Depor, ves? O Fabril, por exemplo, xoga playoff, pero aínda que... pero xa estamos falando dun... Bueno... Non sei. Eu primeiro, estou case seguro de que non podería ascender o Sigüeiro se descende o Compos, iso seguro, pero eu creo que xogarían playoff igualmente. Eu creo que tamén. E ascendería... Pero se hai descenso directo, non o sei. Claro, se o descenso do Compos certifícase antes de que empece o playoff, o mellor non, o mellor vai ao sexto da preferente norte. Pero teño dúbidas, porque se xa está escrito nas bases da competición, eu creo que non poden negarlle o dereito a participar no playoff o Sigüeiro, porque nas bases da competición din que é quinto contra segundo, non sei que tal. Entón está escrito, se quedas cuarto, ainda que despois non se poda certificar a plaza polo tema da filialidade. Home, outra cousa é que o mellor desfán a filialidade nese momento. Dubido moito. Non creo que sexa legal. Un club dependente, non creo que se poida, pero non sei. Bueno, que non descenda a Compos xa está, non? Debería xogar playoff o sexto, pero penso que xogará o Sigüeiro. Sí, a ver. Se hai descenso directo, creo que tamén. Que vos digo? O Compos non vai a descender. Dixo na semana pasada, gañou 1-0, por lo tanto... Que tal o partido? Estiveches ali no Verboquete, así que conta. Sí, bueno, non foi o mellor partido do mundo, lógicamente, podría estar dormindo, que vería o mesmo, pero cunha tensión tremenda e uns nervios importantes, por así dicilo. Sacaron os 3 puntos, que era un pouco o único que valía. Así que, bueno, sábado, Laredo, seguinte final. Sechomanía, di Skullmart. E o carón de Coris xoga Alex Fernández do Beluso. Un Beluso que foi quen de gañar nas Laxes por 2-1. Deixame poñer por aquí a foto. 2-1 nas Laxes ante o Atlántida Matamá. Un triunfo os de Rafa Villaverde pois rachan unha xeira negativa de 5 partidos en sumar de 3, con 3 empates e 2 derrotas. Non temos vídeo dos goles, pero bueno, sí que vos podemos contar, por exemplo, o alcume de Alex, que é o Indio Fernández. Esta é unha foto da discoteca precisamente que comentaba Antón antes, na Luna. Temos que chegar a algún acordo con a Luna, porque sí, porque a maioría dos equipos celebran ali os seus ascensos. Aí está, o Indio Fernández devolve o Beluso a preferente. O primeiro gol foi un pase interior que filtra Ortube para que Alex cruce o balón ante a saída do porteiro, e o segundo, acción en banda dereita, paso
pisa a liña de fondo e no segundo pau remata para ser o noso protagonista para dicir eu quero estrearme neste 11 galego 117. Vital cos seus 2 goles, o alcumado Indio Fernández, aí o tedes a foto, na mítica discoteca La Luna, fundamental na vitoria, partido igualado para seguir instalados na posición de playoff, que semellaba que o Beluso, falábamos agora do Sigüeiro, falábamos da Sarriana, pois o Beluso era un pouco o mesmo, non? Equipo revelación recén ascendido, chegou incluso a ser líder durante varias xornadas e agora levaba esa mala xeira que semellaba que podía dar cos seus osos fora do playoff, pero finalmente pois gañou este partido e agora está con 49 puntos, empatado co Xuventude de Cambados, que foi quen de gañar pola mínima ante o Rápido de Bouzas, empatou o Cultural Areas ante o... non me lembro agora, ante o Atios, non? Foi ante o Atios. No, sí. Sí, foi ante o Atios, coido. Foi ante o Atios porque o Atios empatou en Ponteareas e o Xuvenil perdeu. Así que tivo que tivo que ser contra o por descarte, sí, 0-0. Por certo, o Xuvenil está nunha lea tremenda. Sí, está nunha lea boa, Marchoulle Vicente no inverno. Por arriba es que están. Ok. Cultural e Moaña leva 5 vitorias consecutivas, o sea, volveu a gañar. Es que están, pero en diferente orden. Aquí un moañés ilusionado, ese sí, di Adri Barraca 97, que o Moaña leva 5 seguidas, tío, o Moaña ven coa frechiña moi para arriba. O equipo de Xeiras, sí, querido. Sí, señor, Cultural Areas tamén andaba aí, home, non sei... Non o teño claro. O que sí que estiven vendo é que, por exemplo, vin unha noticia de Edu Charlín, porque xa vos anticipo que vai ser un dos candidatos para que votedes como mellor adestrador neste 11 galego 117. O titular era: o Xuventude de Cambados ten presuposto para loitar polo ascenso directo. Como que me estou dando conta de que tamén o dixo Luis Carro a semana pasada, como que me estou dando conta de que o Cambados era candidato ao ascenso directo e en ningún momento tiña eu tan claro que por presuposto era dos equipos chamados a estar arriba. Non o sei, Sí, pero eu creo que o Xuventude de Cambados ten un calendario moi factible. Para ti todos os calendarios son factibles. Dependerá do que faga o Céltica, di. Jatalín, di boas noites, a boas horas xa. Acabo de poñer aquí o noso querido amigo do Moaña, precisamente, que acabo de poñer na aplicación Moaña, Adri. E sabe que xogan contra Portonovo o mércores ás 9:30 da noite. Terá un aplazado, non? Claro. Pero que aplazado contra Portonovo? Sí, di Adri Barraca. Ten os mesmos números de partidos que o resto. Pois igual non xogan a fin de semana. Toda a xornada 19, di. Como? Toda a xornada 19 por choiva. Claro, pero é a semana que ven. É aprazado. Pero o Moaña xoga esta semana. Este mércores, o sea, en 2 días. Este mércores 9 de abril, 9:30 da noite. Qué curioso, ¿no? Vou buscarlo na federación, por se está malo dato nesta aplicación de resultados que estou mirando. Pero bueno. A ver. Meter presión, ¿no? Xornada 31. Xornada 19. 9 de abril, sí. 9 de abril, 9:30 da noite. Os do lado de Vigo. Vigo. Temos partido este mércores. Os do lado de Vigo toda esa xornada aplazouse por choiva, por temporal, sí, Adri Barraca. Pero nós pensábamos que ia ser os xoves de Semana Santa como vai a ser, por exemplo, a terceira. Ou creo que toda tamén toda a preferente norte. No, de feito é o único partido que se xoga 9, porque Choco Pontevedra B 17, Atios Barco 17, Xuvenil de Ponteareas Matamá 17, ou sea que é o único partido que adianta para ter libre a Semana Santa. Temos torneo dos chavalinos de Adri Barraca, por eso non pode xogar. Igual pode ser tamén, sí, ademais diso pensaba eu non máis posibilidades, podía ser tamén tema Copas Federación, que non sei como están, a verdad, pero bueno, ni idea. Enganchando neste 11 galego que levamos aquí ahora 25 minutos, e vai ser 8 de abril e nós aquí seguimos. Entrou Jatalín xusto, dixo que non lle saltara alerta no móvil. Nada, Jatalín, vas perder o moderador. A ver, pero vamos a ver. Non se perdoa. Non trocamos de hora nunca. Non hai nunca, sempre empezamos a mesma hora. Vai o Moaña o mércores a tomarlle uns cases. O mércores estou en Sevilla, querido amigo. Aparte, coido que xa cho dixen. Mario Soriano engancha neste 11 galego. Estou pesado con pensar que o 116, de verdade, Antón, corríxeme. Tanto aire tiene foto de Mario Soriano. Non ten tanto aire, ¿no? Está perfectamente. Na vitoria do Depor, segunda vitoria consecutiva do Depor de Óscar Gil Sanz, non perden dende o 16 de febreiro ante o Eldense, 3 vitorias e 3 empates nos últimos 6 partidos, e a xente aínda así que non está ilusionada con Óscar Gil Sanz, a min pareceme tremendo. E onte nun encontro que puido caer para calquera lado, porque Elton, por exemplo, no primeiro tempo volveu sacar unha man
das que dan puntos. O cadro herculino mellora no segundo tempo, sobre todo o ritmo que baila Mario Soriano, que se está destapando como un lanzador dende a frontal tremendo, ten un golpeo criminal dende a frontal, o madrileño que leva xa 5 goles e 3 asistencias, é o máximo contribuidor de goles o Depor, e o de onte pois é un golazo, Antón, é un chirlo espectacular no 80. Aproveita a mala salida o porteiro do Cádiz para nun remate moi complexo por arriba, superando a todos por arriba, pois facer o único tanto do partido que ponga ao deportivismo mirando ou soñando cousas bonitas, non? Ademais, nun partido coa perna zurda, que eso é o que máis valoro, que esa combiña que ti dis para superar a toda a xente, a todo ese tráfico que había dentro da área, pero que coa perna zurda levantar así, é un golazo de Mario, tremendo. Nun partido onde o mellor lógicamente o resultado, os 3 puntos e toda a dinámica xa con Gil Sanz, pero nun partido onde o deportivismo aproveita para facer país e creo que esa secuencia que está en redes sociais creo que é o mellor do partido, sen dúbida. Isto acabase xa, quedan só 4 luns, correcto, este e 3 máis. Despois haberá repasos de actualidade. Jatalim, non compro, a verdade é que o Depor vai safando cos 3-4 de arriba e o porteiro, pero con Gil Sanz non xogan a nada de nada. Skullmart, os números de Gil Sanz son de terceiro clasificado. Eu non sei a que queren que xogue o Depor, ou seja, que vaya máis a polos partidos, que sexa máis propositivo, o que sexa, pero que ao final a segunda é tan cadela que, salvo, non sei, que equipo dis que xoga, que é unha obra de arte, como que xogar ben tamén, que ese outro debate xa máis a min, sinceramente, tirareme de resultadista, pero o que está facendo Óscar pareceme un traballo tremendo. A clasificación que está así, co Depor 11º con 48 puntos, agora mesmo a 6 do Huesca, que pecha os postos de playoff, como decía Antón, pois unha vitoria ante o Cádiz que dispara a ilusión do deportivismo que soña co playoff, menos de 10% de posibilidades segundo as inteligencias artificiais e as páxinas de estadísticas, pero de ilusións vívese, está a 6 puntos, así que veremos. Ti crees que se vai meter no playoff, Antón? Falamos a semana que ven. Falamos a semana que ven. Partido a partido. Jatalim. Estás nunha situación onde tens que gañar moitos partidos, entón partido a partido. Pero dos 5 ou 6 mellores mediapuntas extremos da Liga ten a 3. Xa, pero xogan 11. E goleadores a cantos ten? Xogan 11. E centrais xogan 11. E lateral esquerdo, dende que se lesionou Chimo Navarro. Estou eu. E lateral dereito tamén estou eu. Vale, pois eso, a iso refírome, bastante fai. Mario Soriano, que engancha neste 11 galego 117, primeira aparición nesta tempada para o madrileño, que é un futbolista espectacular. Banda esquerda, pero que fixeches, Facu Moreira do Noia, que remontou na Ribela, dos chirlos criminais na remonta do Noia na Ribela por un gol a 3, impuxéronse os de Iván Carril ante a Sarriana, da que xa falamos neste 11. Para reengancharse, ou non? Que maneira? Non. A pelexa polo playoff. Para como me dicía Iván Carril no postpartido contra Alondras, son 3 puntos que fan 42 puntos, que era onde el dicía que ia estar os puntos do descenso, en 42. Así que, para xa asegurar, era un recén ascendido, fixe unha tempada tremenda, pero creo que non lle vai a dar para competir o playoff. A Sarriana ven ca flecha para baixo. Estarán a notar a marcha do Míster, di Jatalim, que xa analizamos bastante. Está a notar a baixa do Míster, está a notar a baixa do que ten poucos cadros de xogadores, está a notar, bueno, ese punto físico probablemente tamén. Pero estamos falando de Facundo Moreira, extremo arxentino, que foi o heroe, sen ningún tipo de dúbida, con estes dous goles. Almorzou enerxía, mira, cae aí o balón e coa perna zurda, mira onde a pon, que animalada de gol. Este é increíble. Tremendo. Increíble. Antolóxico, pero que o segundo é bueno, olímpico. O segundo, bueno, o amigo Javi Liz, que supoño que Facu fixo lle Bizum. Non estivo moi acertado o amigo Javi Liz, pero é un gol olímpico. Tragadiña, di Adri Barraca. Bueno, a reacción dos 3 de sempre, que podría ser eu perfectamente, que están aí no balado cando ven entrar esa pelota. Quedouse enganchado na rede aínda por riba despois, o pobre Javi Liz, despois desa acción desafortunada, imos dicir, pero bueno, Facu, oye... Mira este balado. No, mira como se queda enganchado na portería, que... Quedouse aí medio enganchado, pobreño, Javi Liz, que un media volta e a seguir. Bueno, cando entrevistamos a Marqueta e dicíalle que xuraba en arameo, pois máis do mesmo, claro. Pero moitos ánimos, evidentemente, para Javi Liz, que un porterazo, Sí, selección galega, un fenómeno.
campañón coa Serriana. Un auténtico fenómeno. Así queda o Noia con 42 puntos, Antón di que xa sen opcións para engancharse ao playoff, a 7 agora mesmo da Sarriana, que baixou unha posición, porque co empate a puntos o Alondras está por riba, malia empatar ante o Racing Vilalbés, 49 Sarriana, 49 Alondras, 54 Estradense, 56 Vilalbés, 61 Ude Ourense, 44 queda o Arousa, 42 o Noia. Xa falamos bastante da terceira, así que imos continuar agora co extremo dereito, onde xoga, como non, o Principiño Fer López. Antón. Ferlo. Boa xente, había moita xente, ollo. Moita xente. Que era da Mallorca tremendo. No triunfo do Celta en Son Mox, tamén remontando 1-2 ante o Mallorca, tamén protagonista no 11, alguén que entrou dende o banco, como é Fer López, co gol de Alfon, logo de toda a semana falando do precontrato, non precontrato, precontrátame esta co Sevilla, aperta con Claudio na celebración, esas declaracións en Dazón de que vai deixar a vida mentres estea no Celta, co cal está deixando claro que aquí alguén nos está mentindo, sexa Claudio en rolda de prensa dicindo que non a miña reacción despois das declaracións é pensar que este tío está moi fora, Home, claro, non, ten un precontrato co Sevilla, pero se no Sevilla dano por feito, a cousa que Claudio apaga o incendio, pareceme ben, pareceme lóxico, porque había xente debatindo que o futbolista máis en forma do Celta teña que estar na bancada como estaba David Costas, pero como vas a comparar a David Costas con todos os respetos do mundo con Alfon e o seu rendemento e o que ofrecen a este Celta, que non me é tremendo. Bueno. Comparas a Radoya, por exemplo, no ano... Se comparamos en xaneiro, hai mes e medio, as carreiras de David Costas e Alfon gaña por bastante David Costas. As carreiras. Eu refírome no punto no que está agora mesmo Alfon, agora claro, como o precontrato está dende o mes de xaneiro. Pois tiña que estar dende o mes de xaneiro no agrado. Madre de Dios. Vale. Pois Fer López, que marcou gol unha vez entrou dende o banco, o Celta xoga ao ritmo do Principiño dende que entra el demanda, cando el pide, cando el escapa, cando xoga en curto, cando decide filtrar, autor do gol da vitoria, primeiro gol na elite, que o certo é que eu creo que estaba tamén buscando un pouco nos partidos que viamos, en un remate... O pase de Mingueza é tremendo, pero que remate dificilísimo, é un gol, creo que ademais é un gol que representa todo o celtismo de que o teu rapaz, a túa xoia, pois fagache soñar con Europa, non? Pois sí, a verdade é que sí. Elixido MVP polo celtismo en redes, ollo dato porque o Celta sumou 15 puntos nesta liga a través dos seus suplentes, Dicía xente que non lle gustaba que Claudio modificara tanto os 11 iniciais, pois aí o tes. A ver, que está o chat revolucionado. Fer López maior que Iago Aspas agora mesmo. Que magua de Iago, está veselle cascado, pobriño, pero bueno. Schoolmart va, cheira a Conference, Diadre Barraca, verdad que sí, que cheira bastante a Conference. Podemos ir poñendo a clasificación mentres. Por certo, como quedou una Leganés, Antón? Que non está autorizada a clasificación. Pois ian 0-1 cando mirei antes, pero digo che agora que me quedaron 1-1. Pois mira, un empate que non vale para ningún. Exactamente. Inmensos inmersos na loita polo descenso. Jatalim pregúntame que me pasa con David Costas. Absolutamente nada. De feito, en cada modo carreira que facía con Galego sempre o fichaba. Correcto. Porque me parece un gran central. O que digo é que primeiro, non me parecía ben que o Celta fixera o que fixo, por exemplo, con Radoya ou con David Costas cando non renovaban. Moito menos me vai parecer, ou moito peor me vai parecer que mandes ou que queras mandar a Alfon a bancada cando é o futbolista con mellor rendemento no último mes e medio do Celta. É unha tontería a nivel deportiva que non se entende e que creo que Claudio xestionou de maravilla. E iso é o último que vou dicir. Despois o de que se Movistar despois dun partido dixo que oxalá quedarse moito no Celta, oxalá renovar e xa tiña outro co Sevilla, non sei que, dame absolutamente igual porque de aquí ao final da tempada ten contrato co Celta e vai xogar no Celta e xa falou Claudio por min, así que non vou dicir nada máis. Fer López, que se estrea neste 11 galego 117, e quedan os dous dianteiros. O futuro todo pro Principiño. O primeiro é Pablo Nogueiras Xinzo do Barbadás, outro home que entra dentro do banco e outro gol no engadido para a vitoria do Barbadás sobre a Bucina nos Carrís, triunfo agónico no minuto 93, 11 galego de revulsivos dos que entran e deciden partidos, como neste caso fixo o Barbudo de Vilar de Santos, gústame ese alcume. Entra no minuto 80 e mira o gol, Antón. Non sei se o biche, pero sí, salta por riba de todos, tremendo. Como se tivese... Estamos nun momento onde
estos goles tan importantes justifican cada aparición. Home, por suposto, xogou 13 minutos ou 15 minutos e marcou o gol da victoria que lle dá un aire ao Barbadas tremendo, que, bueno, xa vimos a clasificación, que lle queda moito por loitar os de abaixo porque está a cousa fermosísima, pero vamos, que lóxicamente está máis que justificado que entre. Nas últimas 4 xornadas os de Guille García gañaron o Arousa na Lomba, empataron ante Sarriana e Valladares e levaron os 3 puntos ante o Viveiro, o sea que 8 dos últimos 12, pero pois como dicíamos, en dallas queda por remar para poder eludir o descenso, inmersos nese quíntuplo empate a 30 puntos con Boiro, Somozas, Valadares e Viveiro, un por riba do Atlético Arteixo e 4 por riba do Villalonga que ten un partido menos. Es que esta semana que toca? De que? De partidos, digo. Buah, creo que hai un Villalonga Boiro, parece. Villalonga Boiro que sería tremendo, que mirei no antes pero non me lembro, teño memoria xa a estas horas. Atlético Arteixo Gran Peña, Arousa Somozas, Valladares Boiro, Villalonga Barbadas. Villalonga Barbadas. O Arousa leva máis goles encaixados que o Arteixo ante penúltimo. Ese paquete con 30 puntos, ollo. Que paquete? Os 5 están. É unha forma de engrosar. Vale. Un termo... Pensei que lle estaba chamando po paquete. A Xinzo Nogueira. Os que teñen 30 puntos, paquete. E pecha este 11 galego 117, Rufino Familiar Sánchez do Pontevedra, que é un pouco como montañeiros, non? Xa hai que empezar a celebrar, ou non? A min gusta... Poden pasar dúas cousas. Home, hai que ascender en Pasarón. Claro, pero non. Pero vai ser teñen que gañar en Salamanca. Pero vai ser en diferido, porque o partido do Numancia é a 6, o partido do Numancia é a 6, se dixo que é a 5, unha hora ali esperando. Coítame, se non gañan en Salamanca, non me saen as contas do Compostela. Vale. Si é por iso, así que ya Iglesias, por favor. Vale, si é por iso. Saco partido adiante. Si é por iso non hai problema. E logo a semana seguinte é mellor celebrar 2 veces que unha, tamén che digo. Celebras en Salamanca, faz un recibimento ao equipo tremendo cando chegan a Pontevedra, e a semana seguinte contra o Laredo, pois metes 8.000 persoas en Pasarón para descender aí, me cago. 2-6 da Unión Deportiva Ourense na 11. Aínda bo foi. Aí temos as fotos de David Rodiño, un pouco, bueno, o obreiro do gol, non? Como va poñerlle un pouco broche de ouro a este temporadón Copa incluída do Pontevedra, de Iago Iglesias, e que só lle falta estar ese golpe definitivo que falábamos agora para conquerir o ascenso directo. 2-0 gañaron ante o Llanera, coa terceira mellor entrada no que vai de Liga en Pasarón, só por detrás do partido ante o Compos e, lóxicamente, ante o Numancia, onde houbo máis de 5.000 persoas un día entre semana. E 2 goles, pois bueno, clásicos de Rufo, non? De dianteiro, de saber estar no momento. O primeiro é a asistencia lóxica, non hai nada que poñerlle ningún pero a Chiqui. Na segunda non teño tan claro que queira dar o pase, tamén a sensación de que quería definir. Aquí a vemos, no resumo que subiu o Pontevedra. Rufo que xa é o... Mandeino antes, non? O segundo máximo goleador do Pontevedra. Coido que é? Despois de Dallison só. Mandei o gráfico por aí que fixo... Sí, mandaste o gráfico, sí. E ademais en poucos minutos, así que... Bueno, o da asistencia, esta segunda asistencia de Chiqui, que creo que leva 6 no que leva de tempada, si contamos esta. Creo que no Fantasy sí que é asistencia, Rufo 7 goles, Dallison 12. Así que segundo máximo goleador do Pontevedra Rufo, e bueno, para mí non é asistencia, segunda de Chiqui. Para mí non é asistencia, segunda. Non toca Chiqui, non toca Chiqui. A celebración aí con Sereiros co Fondo Norte, consciente Rufo. Moito se falou, de que se non tiña gol, se tiña gol, se non tiña gol, pois bueno, acaba a tempada con 7 goles. 62 anos. Por iso digo, que se necesitaba un dianteiro que certo que con Carlos e Rufo. O Pontevedra vai ascender. Agora non é o momento de falar do futuro, non? Pero bueno, veremos. 63 o Pontevedra, 55 Numancia, o Fabril que venceu 47, temporadón tamén criminal, 43 o Bergantiños, Coruxo 37, Compos 32. Algo máis que comentar da segunda federación, Antón? Dija Talim se o Compos precisa 10 de 12. 10 de 12, Mira, para min con 12 de 12 está salvado, con 10 de 12... con 10 de 12 e que fixen todas as contas posibles esta tarde. Con 10 de 12 o lóxico é salvarse ou xogar playout. Con 9 de 12 o lóxico é ou xogar playout ou descender. Entón, pois bueno,
Para min, lóxicamente, ten que gañar en Laredo, gañar a Gimnástica de Torrelavega a semana seguinte en San Lázaro. E o partido de Ávila é un pouco que poño máis en entre aspas, non? Que pode empatar ou gañar, e despois no último partido contra o Valladolid Promesas, pois vencer tamén, lóxicamente. Eu creo que pode gañar. A semana pasada dixen que podía facer 15 de 15, creo que poden facer 12 de 12 sen ningún tipo de problema. Madialevo, gol de Marquitos, outro ex da Unión Deportiva Ourense. Pois así quedou 11, Raúl Marqueta por 3, protagonista do bazo da xornada con el huevo de la abuela, Alex Vázquez, xogador de salta da xornada, Alex Rubio, Carlos Lugo, Joaquín Gores, Alex Fernández, Mario Soriano, Fer López, Facu Moreira, Xinzo Nogueiras e Rufo Sánchez. E antes de que votedes polo mellor adestrador da xornada, imos cos vídeos. Imos cos destacados. Primeiro, os vídeos. Estou poñendo aquí a Antón, que estaba en primeiro plano. Aí. Non gusto ver iso. Hombre, é un recurso xornalístico importante para ofrecer... Sí. Como? Para ofrecer detalle. Plano detalle. Laredo e clave, se non gañan Dep. Juan Masche, saúda. Hola, Juan, que tal? Como estás? Se non gañas en Laredo, con todos os meus respectos, non mereces salvar a categoría. Vale, imos cos vídeos. Temos dous vídeos. Non sempre poñemos goles, pero neste caso o primeiro que temos que destacar é unha parada. Ollo, ollo a esta parada de Marcos Moreno, ano 2005. Xoia da canteira, dixo aquí Antón, pasou polo Dépor e Calasanz, xa xogou xuvenís co Montañeiros, está a facer unha gran tempada, malia que non xogou todos os partidos. No triunfo do Montañeiros pola mínima ante o Galicia Mugardos, que bonita é a pedreira. Mira que man saca, criminal. Tremenda, ¡Boh! ¡Qué parada, tío! ¡Qué parada! O balón vai forte. Mandouma, por certo, el analista, que se sodes amantes da Preferente Norte non o seguides en Instagram, non sei a que esperades porque, bueno... Está tardando, sí. É tremendo. Non quero facer spoiler, agora seguimos, pero, bueno, o Montañeiro xa falamos, os de Jairo Arias, que teñen o ascenso a pico de caramelo, 12 puntos de vantaxe con Negreira, quedando 18 en xogo. Paradón de Marcos Moreno. E xa facíamos spoiler porque o vídeo va xunto. Que tes aí apuntado que non poden cantar o ascenso directo, Antón. Que? Contas do ascenso. Sí, non, que esta semana que graza me fixo. Que? Parecías o oso perezoso de Ice Age, macho. Que? É que non estou vendo o guión, é que xa deixei o guión aí tempo, porque total vou improvisar sempre. Que 12 sacan 12, quedan 18, pero aínda que gañen e palmen o Negreira, sacarían 15, quedarían 15, pero como perderon 3-0 na ida e o último partido de Liga precisamente ese Montañeros Negreira, bueno, pois sería ascenso virtual, non directo. Entón habería que agardar a xornada intersemanal do xoves. Pero bueno, que eu creo que da semana que ven, sexa sábado, sexa xoves ou sexa domingo, de esas tres encontros, non creo que tarde ou que pase, quero dicir. Jatalim di que non lle parece tan boa parada de Marcos Moreno. Bueno, pois nada. Pois mira, lista. Joana, eu vou a Laredo, xa me encargo eu de que gaño Compos pola conta que lles trae. Esa colección de campos a Carón do Mar, a Pedreira Salvador Otero, fermosos. E o segundo que queremos destacar... Hai que ir a comer ao bar Cachopín. Efectivamente, o que se anuncia fica coa abuela. Adri Presas, Cente da Academy 2, Pontevedra B2, falta directa no campo dos Remedios, non xogaron en Oira esta fin de semana. Este sí que é un auténtico chirlo. Marcou el os dous, o primeiro de penalti, e este xa no engadido por riba do minuto 90 sobre a bucina. Un auténtico chicharro de Adri Presas, o caridoso futbolista, o zurdiño. Bo rapaz tamén, outro exude Ourense, se non estou trabucado, non? Sí, exude, Ourense Club de Fútbol. Ex-Arenteiro tamén. Sí, señor. Adri Presas, que está agora no Cente da Academy, e con esa zurdiña pois que empatou o partido pro Cente nos Remedios, un auténtico golazo di Madialevo, exacto, así que acertamos con outro ex ourensanista. E Antón, que non apuntou o resto de destacados, así que... tiña que facelo eu. Vas a improvisar ou que facemos? No, espérate, bueno, isto creo, bueno, fago rápido, pensaba que... Perdón, pido perdón aquí a toda a xente, agora mesmo que voy a ter que agardar 2 minutos a que digo o resto destacados. Van polo orden e vou a repetirme, pero bueno, o que hai, non? Dalle, veña. Elías, xa o dixemos, co Estradense, non van por categorías hoxe. No 2-1 do equipo de Manuti ante o Betanzos. Goris, que xa entrou. Rubén Carrera do Atios, que empatou 0-0 ante a Cultural Areas. Adri Presas, acabamos de ver. Diogo Moreira, fenómeno, Diogo Moreira. Fer Méndez, do Gran Peña, que empatou un aguantamiento Deportivo Ourense. Elías, do Estradense, o adestrador Manuti, tamén do Estradense. Juanma Blanco, do Boiro, no empate 1-1 diante do Arousa. Paco Moreira, que entrou. Carlos Lugo, que entrou.
Juanma do Boiro. Cuidado para Juanma Justo, Juanma Blanco, perdón, Juanma Justo non é. Juanma Justo é do Barco. Calqueira dos tres centrais do Ordes, Diego Román ou Miguel, partidazo defensivo do Ordes que venceu 1-2 ante un dos equipos que está arriba. que non te lembras, care, non? O Ribeira, non? Gañoulle, creo. No, Ribeira perdeu co Escairón 0-3 na badalada da xornada. É certo. Na badalada da xornada. Facu Moreira, que espectáculo. Carlos Lugo, Alex Fernández Chapela, o que Miño, gañoulle o Miño Ordes, 1-2. Carlos Lugo espectacular, Carlos Lugo do Lalín, Carlos Lugo do Lalín, vou acabar dicindo Carlos Vigo, Carlos Lugo do Lalín, Rufo. Juan Masche, home, por aí ando, di no chat. Mencionáchelo. Perdón, porque non fixo o traballo, estaría currado e diría ben Juanma que marcou un empate 1-1. Por certo que fíxose viral que Juanma marcase xusto cando entra Rafael Louzán, o pal, que tú dices. Sí. O que destaca o en xogo, que quero moitísimo en xogo, nada máis chegar o presidente gol do gol. É certo, é que está a cámara grabando a Louzán e de repente sobe e marcou Juanma, é así. Carlos Lugo do Lalín por 5. Home, por aí ando, Juanma do Boiro xa leva por 4. Mauro Nores, omnipresente en todo o campo, nivel moi superior á categoría, do Moaña. Willy Alonso do Lalín, o adestrador. Hugo García, que chegou e marcou co Lalín. Miki Fernández, entendo que do Estradense. Ferlo. No, Miguel Fernández, o goleador da Ourense, como que do Estradense, home? Ai. Hai que poñer os equipos, Elías Reyes do Estradense. O que hai que facer é o traballo, os deberes, que dixo? Manu Vázquez, do Paio Saco. Dixo que Miguel Fernández xogaba no Estradense, María Levo. Non dixo nada. Javi Liz. Que torrija te cantó mi madriña. De que quedan, vamos a ver, levamos moita tralla xa na cabeza. Quen foi que destacou a Javi Liz, por favor? Un cabrón con pintas. Xa tedes a enquisa no chat. Fran Justo, que gañou 0-3 co Algeciras ante o Villarreal B, cousa de Antón Vieites. Secho pola vitoria co Compos. Edu Charlín, que leva 5 vitórias consecutivas como Aña, ou Claudio Giraldez. Así que aí tedes a votación no chat para que votedes. Edu Charlín e Secho, adestradores do 11 galego 117, que quedara así: Raúl Marqueta, Alex Vázquez, Alex Rubio, Carlos Lugo, Joaquín Goris, Alex Fernández, Mario Soriano, Fer López, Facu Moreira, Xinzo Nogueiras e Rufo Sánchez. Amigos, vémonos no vindeiro vídeo ou directo de Fica coa Bola. Grazas.